O terceiro é a relación de contas de evolución trimestral correspondente ao segundo trimestre de 2025, calendario de tesorería. Igual. Sí. E o cuarto é a relación de contas dos decretos de alcaldía do 2025 a 0208 hasta 2025 249. Salvo que exista unha moción de urgencia, O que non nos acordamos foi do festivo locais. Eu paso un día que me levado que non estou nada. pois efectivamente. Que acordei igual. Farei contigo en vacacións e despois non... Se queréis, igual é un amigo de acá, pero é como dixer. Sí, en vacacións tú dices, despois non vamos a tratar. O próximo pleno toca en octubre. Sí, pero bueno, podese facer por acordo de xunta de goberno, despois da acordo do pleno, sí, hai que facelo, pero Se bueno. queréis, eu... Pero... Se vos parece... Non, eu queria comentalo, pero usted manda. Eu que digo agora disso. Eu non me acordaba do festivo local. Sí. Bueno, igual co 20 de Eu maio. digo que de maio poñemos no que de sempre, e despois o outro, non hai que problema. irás, a mí é igual. Que irías coinciden. Estou mirando a ver se coincide, porque últimamente buscábase, eu non teño aquí os festivos, non me salto, algún poeta, alguna cousa, porque total como non hai ningún día... Millor é no mesmo trimestre que vai unha máis, porque non coinciden dous no mesmo trimestre, non dá? Perdón, unha cousa. Temos que facer un pleno extraordinario para a Comisión Especial de Contas. En breve. Sí, sí. Pues Entón, podemos propoñer. Claro, podemos- deixase para seguir, para Sí, seguir. porque sí, sí. eu creo que non... Claro. Estamos a tempos. Hoxe día 3, pode, o sea, sí, teño que tirar a data, que hai que mandalo, pero eu creo que sí, que non estamos hai a no tempo. siguiente, punto, Así que, máis, non sei, Si igual. tedes algunha proposta, podela meter por... Do pleno extraordinario se pode ser pola tarde. Porque claro, Laura e eu temos o problema as mañas. E pola tarde a que hora? Así a esta hora tamén? Sí, pode ser ás 6 da tarde ou ás 7. eu as 5 ou as 7 Sí, sí. Vale, Un miércoles, por exemplo, se é miércoles ás 5 da tarde ou ás 6. Sí, vale, Sí, sí. igual, porque sí, é pode unha ser, hora que sabes. tampouco pasa nada, Eu Como ligado. queiran os usuarios. Sí, sí, sí. Pero bueno, o pleno para a Conta Xeral hai que facer, Sí. entón, Vai que celebrar igualmente, pois... darlle unha volta Vale, e sabe máis datos. Vale, pois non pasamos a vamos a preguntas. Vale, perfecto. Sí, o 7 de diciembre, que ven. Esa tiene que o seu é o día de Constitución, non? É domingo e o 8 é festivo, porque a veces pode ir un día en medio, Sí. se non hai outro... Estás mirando no 2026. Sí, estou mirando a É día de carnaval. Ainda a xente Antes de carnaval, O único que é como é martes, outros anos desistides a como é martes, a mí dame igual, pero o día de outra elección ainda non é mal día ese, ainda a día xente de non martes de votar o día de carnaval. carnaval moitas familias. Bueno, pois pode Sí, ser. a xente Pero non é que... festivo, Sí, día o de martes de carnaval que carnaval. non foi a xunto, non foi a xunto. No. No, No, eso es local. suele ser o local que máis ayuntamentos Sí, ten. Porque non puño a xunto de Madrid. No. Pode ser o martes de carnaval. A mi amigo. Non sei Sí, quando. o martes de Pois non está carnaval, ben. o día de San Pero José, días que son de un día que sí. non é acordado da zona. Sí. Un martes de carnaval que Xa foi moito, xa foi. Antes era moi tradicional. Sí. Bueno, pois ese carnaval, pero pode ser, sí. O 20 de maio, martes de carnaval, cando coincide, Vale, claro, sí. Pero entón, queredes acordar esos No, días? esa Vale. non é se pode comentar todo. Vale. Todo, pero despois o día que eso, pois... Claro, sí. Sí, de diciembre. 17 de febrero, además se coinciden un pouco separados. Sí, son dos trimestres. O 17 de febrero. De marzo. De febreiro. De febrero, acá. Sí, é perfecto. Eu Hai como... veces. Pero bueno, Martes de xa... carnaval es un día, bueno, o día que decías tú, 7 de febrero, que el lunes tampouco, 7 de diciembre, que el lunes tampouco é mal día. É que levamos 2 anos facendo puentes, porque os que veñen a traballar, a mí dame igual, eu estou igual, pero os que veñen a traballar, faz un día e medio, Sí. que é un día así medio perdido, entonces Sí. faz Bueno, festivo e xa valorados, está. claro, Bueno, valorados. sí,
Vale, pero empezamos con algo de preguntas, non? Vale, primeiro boa tarde a todos e a todas, boa tarde tamén aos vecinos que nos acompañan aquí hoxe. Eu, se me permite, antes de pasar ao turno de rogos e preguntas, se o señor alcalde me deixa, pois gustaríamos comentar un par de cousas. Queremos deixar claro que nesta ocasión decidimos non traer mocións, posto que o Grupo do Goberno Socialista as veta as nosas propostas para non ter que manifestar públicamente o seu voto. Evidentemente, sabemos o porqué, porque case sempre vota en contra, e agora, como a sesión plenaria son gravadas, aunque en ocasións son gravadas, evidentemente, cando usted vota en contra a cousas básicas e éticas que todos os vecinos piden, pois alucinarían co seu voto en contra. Entonces, por eso creemos que as vetan, perdón. En todo caso, tamén moitas veces votan en contra, despois teñen que ou van aos vecinos e propoñen o que aquí trouxamos nós, porque votan en contra, despois van aos vecinos e dicirles que van a facer e demais. Non seguiremos tendo propostas, pero de hoxe é unha mostra para que os vecinos vexan que se nós non traemos propostas, o Grupo do Goberno Socialista ven aquí a facer o paripé do pleno, plenos que duraban 10 minutos, que agora non é así. E nada, tamén queríamos dicir que a grabación dos plenos posta en marcha por Grupo Popular de Cervantes tivo unha magnífica acollida polos vecinos e veciñas, xa que aseguran que é algo inédito que por primeira vez na historia de Cervantes se pode ver públicamente e tranquilamente as sesións plenarias a través das redes sociais. Ademais das mostras de agradecemento por facer pública este tipo de sesións, unha mostra que tamén indica que foi un éxito son os datos de visualización que tuvo o pasado pleno. Tivo unha repercusión espectacular. Moitas familias dos vecinos e vecinas que tiveron que marchar ao noso concello en busca dun futuro tamén visualizan e seguen de preto todo o que acontece no noso concello, non só os que vivimos aquí a diario. Fíxense e tomen nota. Vostedes votaron en contra da grabación dos plenos, entre outros argumentos, porque, según vostedes, a ninguén, ou a prácticamente ninguén, lle interesaba o que aquí se falaba, que non tiña interés para os vecinos. O pleno municipal do pasado 9 de xullo tivo 720 reproduccións na plataforma de YouTube, que é a plataforma que creou o Grupo Popular para que todos os vecinos e, toda a sociedade que queira poida ver o pleno grabado. Non se pode ver en directo porque, insistimos, vostedes votaron en contra de que se implantara un sistema de grabación. Ademais destas 720 reproduccións que tivo na plataforma de YouTube, fíxense no dato, máis de 6.200 reproduccións a través do enlace de Facebook. Máis de 6.200 personas viron o pleno, accederon ao pleno a través do enlace de Facebook. Estos son datos, non son cousas que traigo aquí, están aí para ver. Eu imagino que isto lles impresiona, verdade? Que lles parece? Tiña interés isto ou non tiña? Claro que ten. Cando acabe, escutas. Vale. Pois, como digo, estes son datos, non son argumentos estériles que vostedes dan ou pretenden dar aos vecinos sobre este tema. Os vecinos e veciñas comprobaron que o Grupo Popular de Cervantes é o que realmente traballa e fai propostas para os vecinos. Vostedes continúan co pasotismo, sí, cando lle ven as orellas ao lobo, como se suele decir, pois apúntense algún tanto, como está sendo co arranxo do Camiño de Noguero, que aquí votaron en contra, incluso algún concelleiro dixo que estaba ben, que non lle facía falta tocar, vemos que agora, por fin, si se levaron a cabo esas obras, despois de, moitas demandas dos vecinos, moitos escritos, e tamén da presión do Grupo Popular. O roteiro do Contorrón tamén se trouxe ao pleno, tamén levaba anos sin mirar para ele. Todas elas, como digo, son propostas desde que fixo o partido desde fai moito tempo e que vostedes se negaban rotundamente a levar a cabo. O que si lles podo dicir é que estamos moi contentos do traballo que estamos a facer e así nos lo transmiten os vecinos. Vecinos e veciñas nos están agradecendo e ese é un motivo
polo que nós vamos a seguir traballando sin descanso, porque sí que se ven en certos aspectos, en moitos deles, que, bueno, o traballo da oposición pois ten os seus frutos. E nada, antes de pasar aos rogos, pois era esa aclaración que eu quería facer. Moitas gracias por eso. Vamos a ver, en cuanto ás mocións que presentas, iso que dices é mentira. É dicir, nas mocións en todas se te contestou que se terían en conta. Nós non podemos aprobar unha moción sin presupuesto económico, sin saber quanto vale, porque hai uns presupuestos do Concello que non se poden modificar, ou si se poden, pero hai que calibrar e temos que saber quanto costa esa moción que tú presentas. E isto contestamos todas as veces, todas as mocións que presentaches, contestamos que serían tedas en conta e que se valorarían adecuadamente. E votase que non, porque non nos podemos comprometer en pleno a facer unha cousa que non sabemos a cuantía económica, nin sabemos si se pode meter en ese ano, ou se pode meter en outro, ou hai que calibrar, porque iso é gobernar. Desde aí, podes facer moita demagogia ou discursos políticos, que é o que queres facer tú todos os días cando gravas, pero na Junta de Gobierno e no Gobierno hai que ser serios. Entón, cando hai unha obra, o primeiro que saber é quanto costa a obra. E despois, cando costa a obra, pois hai que mirar se se pode pedir unha subvención, se encaixa nos presupuestos dese ano, se encaixa nos presupuestos dese ano. E isto contestámoslo todas as veces. O voto que non é que non podemos comprometernos en estudiar. E todas as veces contestamos eso. As propostas, todas estas propostas e mocións que son de tipo económico, podelas presentar cando se aproban os presupuestos, que é o sitio de presentar enmiendas. É dicir, quitarle de aquí e pode de ali. Pero este ano, cando foron os presupuestos, decidistes marcharos. Con unha disculpa, vos inventastes o que vos coincidía mal que queríades facer a cena de Navidad, porque hai que dicirlo todo a Non permitir eso, Luis. Sí, non estou falando, non te interrumpí. Despois, ojalá te vean, senón non tengo nada que esconder. É dicir, non tengo nada que esconder, que nos ven 6.000. Sí, non sei onde, porque aquí non hai 6.000. É dicir, que te ven por aí adiante, bueno, pois que te ven un en Barcelona, pois pareceme ben, a mí non me importa que non me gusta moito que me graven, me saquen fotos, é un programa meu, pero tampouco teña Pois demasiado. entón non seas político, non seas un cargo público. Si tampouco teña demasiado inconveniente como estou aquí falando. Entonces, pois tú queres gravar, non para iso, queres gravar para dar un discurso político todos os días. Aproveitas que aquí deixase falar sin control, porque preferimos que sea así, e se non foi así, e non che pon, por exemplo, para falar esas dúas cousas, non está en orden do día, podíase non permitir non decidas. Sin embargo, pues, somos no, porque vete na oposición de poder falar. E deixante falar. Eso non se pode e eso non se fai en ningún sitio. Entón, en reglamento, e cousas fora do orden do día non se falan en ningún sitio, máis que aquí e algún sitio máis. Pero a maioría dos sitios non deixan presentar cousas fora dos puntos do día. Entón, creo que queda contestado claro. As mocións podes presentar as que queran. As de valoración económica temos que valoralas antes de votalas. E tú aún non presentaches unha proposta de unha obra con presupuesto ni aproximado. Eu podo presentar, teño esta e outra e outra e outra. Se chegamos a facer o que tú levas presentado en mocións e todas aceptadas por o pleno, temos presupuesto para os próximos 20 anos. Porque, como na oposición, podese facer toda a demagogia que se queira e presentar todo o que lle deu a gana e despois, non, dicen que non. E como xa o ves, que as tomamos en serio, moitas facemos as que tú mesmo o dices. É dicir, por iso tomamos en serio. E as que sigades presentando, que creemos que o sitio é os huevos, porque tomaremos todas en consideración. Todas. E despois somos nós os que gobernamos, somos os que elegimos. E algunhas faremos antes, se se pode, e outras faránse despois. Para aprobar hai que ver a consignación presupuestaria antes. E iso é o que non hai, entonces, non é que non estivemos en contra, é que non ten unha consignación. Permíteme intervir, se me permite, senón... Nada, sí, simplemente aclarar que vostedes non é que voten só as que son presupuestarias, é que hai enmendas que non teñen consignación presupuestaria, como tomar decisión de reclamar a Diputación, a Xunta de Galicia certas cousas, pois tamén as voten en contra. O sea, calquer tipo de iniciativa que trouxe o Partido Popular, a votaron en contra. Vostedes, sí, bueno, agora, perdón, intentan, bueno, como se grava nos plenos, pois argumentar claro, dicen do discurso político, pero o maior discurso político que teñen vostedes
no día a día, pois, non sei, o pleno, vostedes estaban moi mal acostumbrados, porque os plenos son para eso, son para traer propostas, para debatirlas e para falalas. Vostedes estaban acostumbrados a vir aquí, ler os decretos da alcaldía, votar sí ou non, aprobar a sesión, a acta da sesión anterior, e hasta logo Lucas. Duraban 15 minutos os plenos. E aquí non se falaba dos problemas dos veciños, non se falaba... Eso non é verdade. Eso é certo, Eso non é verdade. Eso non é Eso é verdade. certo. Eso é certo. Ahora que pasa? Que ahora, coa grabación dos plenos, que, insisto, vostedes votaron en contra. Por qué? Porque se ahora non lles importa salir, porque a lei o permite, por que vostedes dicían que, que isto era cousa nosa, que non, para o vecino non lles interesaba? Entón, insisto, seguiremos tendo mocións, evidentemente que non se de tema presupostario, entendo que así debe ser, pero seguiremos tendo mocións que non teñan tema de, o sea, que non teñan consignación presupostaria, a ver se vostedes as votan a favor ou non ten en contra, ou non as vetan. Valoraremos según o caso. Correcto. É dicir, que o que temos a fazer. Despois, bueno, se pasamos ao turno de robos. Non sei, Encarna, se falas ti do... Empeceu. Entón, o primeiro robo que temos, e ademais tendo en conta os incendios que estamos a sufrir na comunidade, e xa o pedimos outra vez nesta sesión neste período de sesión, xa a adhesión da Lei de Franxes de Galicia 3/2007 de prevención e defensa contra os incendios, xa que Cervantes é un dos concellos que son máis grandes, máis extensos da comarca, que ten máis de 130 núcleos e que ademais estamos adheridos á Red Natura, que temos moitas estradas que están, moitas delas somos conscientes de que están en mal estado, que non temos as estradas todas que comunican os núcleos en bon estado, pois o risco de incendio é especialmente grave. Non podemos esquecer os que tivemos este grau, que por sorte apagaronse pronto, pero no ano 17 arderon moitas hectáreas. Aquí houve que aislar a xente dos pueblos, ardeu unha casa. Entonces, tendo en conta que a maioría dos 313 concellos galegos, máis do 90% deses 313 concellos están adheridos a lei de franxes, e ademais os concellos que temos que limitan con nós, como Fonsagrada ou Piedrafita, tamén están adheridos, pois consideramos que tamén Cervantes debería de estar adherido. Por que? Pois porque supón máis medios, máis apoio técnico e económico e máis seguridade, tanto para os núcleos de población como para as persoas. Estar fora desta normativa deixanos en desventaxa, máis aínda cando os nosos veciños de concellos, como falaba antes, de Piedrafita ou de Fonsagrada, pois manteñen limpias as franxas. Isto fainos a nós, desde logo, o noso concello moito máis vulnerable. Si que significa estar adherido á lei de franxas? Bueno, pois que as parcelas que estén limpias, manter eses 50 metros das casas, dos camiños, das estradas. Sabemos que a responsabilidade sempre é do propietario, pero se o Concello, se Cervantes, se adhiere a esta lei, pois a Xunta vai a colaborar directamente na xestión. Eso traería ventaxas, o sea que o Concello non asume en solitario os custes, nin a organización destes traballos. A Xunta achega medios técnicos e económicos para facer estas limpiezas. Ademais, reforzas a prevención de incendios e eso aumenta a seguridade tanto das viviendas como das persoas. Non podemos permitir que un incendio que podería ser evitado cunha boa prevención acabe poñendo en perigo pois os veciños e as veciñas, e tampouco que destruye o patrimonio natural que temos, porque somos casi 98% Red Natura. E por eso, hoxe, desde o Grupo Popular, pois traemos este robo para que se adira canto antes a lei de franxas. Pensamos que isto é unha decisión de responsabilidade, que poñer por diante a seguridade da xente do Concello. Igualmente como algún, pero todos os
concellos que arderon en Ourense, que arderon aldeas e que arderon estaban adheridos á lei de franxas. Co que é dicir que a lei de franxas non evita os incendios. É dicir, temos un problema de arriba abaixo, de goberno, xunta, quizá os concellos, temos un goberno que nos demostra estes incendios que falla algo. É dicir, non poden arder ali na zona do Son de Ourense 100 km seguidos sin que haya un cortafuegos en algún sitio que se poda eso. Hai modelos que aquí en España aplícanos en Navarra e en País Vasco en parte, donde ves o monte cuadriculado con os cortafuegos que collen camións de incendios que poden incluso dar maniobrar. Países como Suecia e Finlandia teñen o mesmo modelo e aquí estamos cheos de medios para pagar, porque hai moitos medios para pagar. Está a UMI, quizá falte un poquinho de coordinación, non o sei, pero en cuanto a prevención hemos fracasado como país. Eu non sei, non lle vou botar a culpa a nadie, pero desde o gobierno central e desde a Xunta, Sí, hai culpa. bueno, vamos a eso de empezar. Desde a Xunta do gobierno central, non sei quen ten máis culpa, pero a prevención, un cero en prevención, porque non poden arder, é dicir, non poden empezar a arder en Larouco, este intenta non hai concellos alrededor, é dicir, que non hai un cortafuegos en ningún sitio, non se deixa limpiar, non se deixa facer nada, aplicamos unhas políticas, que iso tamén é outra cosa, medioambientales, que veñen en Europa, que o único que fan é fastidiar o ganadero e o agricultor. Non deixar limpiar, porque non defenden a naturaleza. En vez de facerle caso ao sector primario, faixelle caso a ecologistas radicales. Non se desbroza, non se limpia, non se defende a naturaleza, porque já veremos que a naturaleza queda nesas zonas que ardeu todo. Os animales, a fauna morre, os animales morren. É dicir, temos que fazer un examen de conciencia, de prevención e de leyes medioambientales. É dicir, é un fracaso total. É un fracaso total de todos. Hasta dos concejales que estamos aquí, porque non somos capaces de transmitirle a nosos partidos que están equivocados aplicando as leyes de un ecologismo tan radical que o único que fan é destruir a naturaleza. Entonces, a lei de franxa xa o temos claro. Pode ser un mecanismo. O Concello cárgalle con moitas complicacións. Eu creo que iso debe facelo a Xunta directamente. Non sacar valores fora e copiar o Concello. Aquí temos un problema, que é que moitas parcelas non se saben de quen son. Entón, cárgase o Concello con un problema administrativo e de limpiar parcelas e de multar xente que non temos capacidade administrativa simplemente para facelas, porque non hai quen sepa de quen son moitas parcelas. Entón, quen ten as competencias é a Xunta, que o faga a Xunta. O Concello pode colaborar, pero non o revés, porque a colaboración colabora, pero despois todo o peso é sobre o Concello. E é seguro que está mellor onde se limpia que non se limpia, pero estáse demostrando que non é eficaz de todo. Eu como concejal me sinto culpable, porque eu defendí sempre as medidas dos ganaderos en contra do ecologismo radical, sempre que tuve unha oportunidade de con algún político decir, eu dixo, fora do color político que fora. Sempre. Eu só me sinto culpable que nada, sempre defendí. E que se hai culpables, por supuesto. A administración, onde toca a administración, acaba con todo. A xente, hai que escutar a xente dos pueblos, de toda a vida, non nos escutan para nada. Cada medida que sacan é en contra da xente. Da xente rural, que vive dentro, que aquí vivimos non vive só os lagartos, joder. E ten máis protección o lagarto que non. Non se fai cortafuegos, non se fai nada, prohibido. E si, as prohibicións e as sancións están no día. Eso está no día. Ándase non é... Na primavera, que había unhas queimas controladas, os miciños, normalmente, agora hai moitas alcaldías que já non quedan vacas, pasan, pero hai outros que non, que nen queimar. Non se fez. Aquí estás facendo, precisamente en Vilateiro. Ten que ser máis grandes. Si estamos de acordo que hai que cambiar a planificación forestal, neso estamos todos de acordo. Unha ladeira da Unión Urbana, onde se ia un ferro,
e chega a hora un número bravo para aquí. Sí, sí, estamos de A acuerdo. ver, Porque senón, estou de acordo que Olvídate, despois de ¿no? todo o que pasou, evidentemente, Aquí, a ver, en este caso en Galicia o Partido Popular. Los caminos. Lleva gobernando toda la vida. Ay, No, no, mira, Non Eduardo. porque os outros No, Eduardo, mira, vou chegar a un Non, dato. porque os outros No, pero escuita. Os 4 anos do bipartito, nos presentamos aquí unha pila de mocións. Sí. E gobernaba o bipartito, o noso partido. E sabes que hai que facer? E cada E sabes que vamos ver ese o ano? director general, E canto polo do tema deseo. do parque, cada reunión que tivemos, explicamos os motivos e os problemas da zona que había. E nos facemos do Por iso mismo. que, a ver, que dicimos outros que non fixamos nada toda a vida. Como que, perdón. No, como concejable. Joder. Pero non sei se o fixestes ou non. Eu, Joder, o que se ve, a ver, que pasamos do pueblo, que non sei qué, que non sei cuánto. os resultados están aí. Os Somos resultados están aí os lunes que están queimando a Galicia inteira. Sí, E as pero- políticas e as responsables neste momento é o Partido Popular. Estamos de que acordo. leva gobernando toda a vida. No, toda a vida non. 4 anos desde a democracia. E sabe, O bipartito, 4 sabes anos. quantas deu neses 4 anos, Eduardo, que gobernou o bipartito? Non me vidas a comparar as targas daqueles No, comparar, sí, no, tú, quen comparas eres tú que saca do Partido Vamos Popular a ser e os saca... partidos políticos. Pues Vamos de- a pero administración eres tú que general. non nombra. Pero neste caso digo culpado porque o gana él. Claro, No gana nada. claro, por supuesto. Pero... Hai culpado porque deu a vida de gobernar. No, o culpable non é o Partido Popular de crear, nin foi o propio no seu día. Hai que No, escutar nin a foi o xente do rural. Hai que escutar a xente do rural. Estamos de acordo, pero a vostedes non vos escoitaron no seu día. no De que bipartito. ahora non son culpables, pero de non prevenir e de non facer a política. E no bipartito fixeron. Non sei, non No, fai por qué? mucho. Porque tampouco escoitan. Eu estou de acordo que teñen que escoitar o sector Por primario. decir unha cosa, a mí logo non me escuitaron, porque o director general, Nin a Galicia. o delegado do Lobo, o Eduardo Vidal, e a toda esa xente, todas as discusións moi serias, eran moi serias. Non lle decíamos amén ao noso partido, e nos presentamos aquí muchísimos motivos en contra do noso partido, porque nos parecía que eran políticas equivocadas. E nós non. Pois, a ver, Non trouxemos mocións aquí en contra do partido. Ahora, Que terá que ver eso? Que terá que ver eso? En Carme está nese gobierno. Ahora, a ver, ahora Sinto decirlo, pero es que en Carme diputada dese gobierno, non? Mira, Sí, vamos sí, a ver. A ver, Vamos a non acabar é culpa, hai que haber moito menos. Sí, que en Carme lle vai Vamos a explicar acabar de as cousas dos problemas. esta- Pero a ela sí que pode facer caso, porque é unha diputada, forma parte dese equipo. Vamos a acabar de Explicar. Si podemos, vamos a acabar de debatir isto. Eu penso que, Luís, bueno, estou de acordo con moitas cousas, é verdade, tamén co que dice Eduardo, que hoxe hai máis protección por un lagarto que por unha persona, totalmente de acordo, e que os que teñen moito que opinar, moitas veces é a xente que vive no pueblo, e a veces veñen os ecologistas de despacho, que son moito máis sabios a xente do pueblo, totalmente de acordo. Pero ahora mismo que estamos por a lei de Frances, que é unha lei que é do 2007 e que o máis do 90% dos concellos están adheridos e que a CEGAN é a que está aí, que a Xunta de Galicia, a mí me parece que Cervantes debe de estar adherido. A outra cousa que quería decir é que, bueno, ahora é momento de reflexión e os incendios, hai moitas causas dos incendios. Os incendios de agora non son o do 2006, tendo en conta que no 2006 se quemaron máis hectáreas que agora. Pero os incendios de agora hai outros factores e estamos en época de reflexión. E con isto que decía Luís antes dos concellos, eu quería que escoitárades a unha alcaldesa do PSOE de un concello de Ourense que bueno, a ver se en algún momento o atopo, pero donde dice que a Xunta de Galicia estuvo cada vez que chamou, aquí está, a alcaldesa socialista de Maceda. A ver se temos... Aí se agradece o traballo da Xunta durante estas semanas. Que por parte da Xunta de Galicia, o distrito, respondernos... Perdón? Que non hai peor cosa. Non. A alcaldesa socialista de Maceda, en Ourense, unha das asistentes a ese encontro, salía con boas sensacións e ademais agradece o traballo da Xunta durante estas semanas. Que por parte da Xunta de Galicia, o distrito, respondernos en todo momento, a calquera hora, 24 horas despois
Vamos a ver. Saiu en 24 Vamos a ver, horas. estou... Entonces, Mira, vamos a ver, estou de acuerdo, pero non é o que eu digo, é dicir, sí, se presentaron a todos os medios. O presidente Rueda estuvo aí ao frente todo o tempo, é dicir, foi dos poucos que estuvo ao frente, pero non estou achacando eso. Eu estou dicindo que sí, pero que a prevención falla, que é o que está a falla. É o mesmo caso que por non sacarlo con os médicos. Ora faise todo o que se pode, sí, pero eles están sin médico. Por qué? Porque non se ollen os avisos de antes. Porque non se ollen os avisos de antes. Por ganadero, mira, están, Roberto, xa veremos como estamos a final de ano, xa falaremos no pleno de final de ano. Pero ese é outro tema, é dicir, leva 3 meses cerrado o consultorio de Dueres, cerrado 3 meses. A mitad dos días, porque falla algún médico, non se pode. 3 meses Sí. cerrado non. Julio, Non toca médicos, toca a lei de franxas. julio, agosto, septiembre, non se habla septiembre, vale. Toca a lei de franxas. E as franxas, sí, ahora sí, puxo todos os medios, por supuesto, só faltaría, pero bueno, agradece que se puxeran todos os medios. Pero eso non quita que a prevención sea cero. É dicir, o cero ou casi, bueno, da igual, ou casi. Limpiar os portafuegos. Ou casi, Pero vamos a ver, estuvo o trator da Xunta que nunca tanto tempo estuvo, e gracias ao trator da Xunta, Miguel pode corroborar que se colaborou cos cotos, evidentemente non é suficiente. Estamos de acordo que non é suficiente. A favor de paga. Pero estamos de acordo que non é suficiente. A ver, ¿cuántos anos levan sin tocarle? Pero estamos de acuerdo que non é suficiente. Ir a los socios que plantaron. Non me rozaron a xente. Pero por eso é unha aderesa a lei de franxas. Efectivamente. Porque a Xunta vai a colaborar co Concello. A prevención deixa moito que desear. E así o dice o nome Manuel. E estamos de acordo E había... que hai un factor moi grande de circunstancias para ver estes grandes incendios. Eso estamos de acordo. Entre eles o cambio climático. Pero hai asociacións... Estamos de acordo. Pero hai que pedir. Hai asociacións ganaderas que levan avisando de que iba a pasar Eso son por que hay que cerrar. Un polvorín. Un polvorín. A maioría que nos toque chegará e hai eso, e non se lle fai caso. É dicir, non se lle fai caso. Pero por eso non vamos a que... ganadera non se lle fai caso desde ningún sitio. Pero entonces hai que, é dicir, non hai que dicirlle, vamos a adherirnos a unha lei que te desde non sei que ano. Non, é dicir, hai que cambiar todo que isto non funciona. Eso é o que hai que dicir. Pero Pero o 90% dos concellos galegos non poden estar equivocados. Cando a maioría da xente. Pero alguén igual. Pero, bueno, alguén igual, porque xa hai as condicións... por as condicións meteorológicas, se un día hai 90 focos activos, se hai 90 focos, ou como outro día Andrada, que por desgracia plantaron dun lado e do outro do pueblo, haxa franja que haxa, que arde, que arde. Non se deixan tocar Tampouco o nos podemos engañar nese aspecto. Saltan, dice, pero como salta o sí? Salta o sí porque está sen limpiar. No, é salta a autovía, que salta a autovía. Salta a autovía, estamos falando de incendios dunha magnitud nunca vista. Estamos de acordo todos en que a prevención hai que traballar máis na prevención, desde todos os aspectos e desde todas as administracións. O meu corto entender, perdón, é un plan que tiñan que generar a administración a 20, 30 anos. Isto non se mellora nada. Levoulle 30 anos que non se como está hoy. Necesitas por lo menos 20, pero tiñan que empezar ya. Empezar a planificar a largo plazo. Non vamos a poñer o monte que non había en 4 anos. Eso non é administración posible. Pero claro. Pero as medidas que se tomen. Pero a vostedes parece normal, negarse a cedirse a lei de franjas para colaborar e axudar os veciños que manteñen as súas fincas limpas. Home, estamos dando un discurso, Eso é unha simplificación total. No, mentira, eso é mentira. Non é así. Eso é mentira. É dicir, non é así. A lei implica. Se vostedes non queren colaborar é outra cousa. Que hai que limpiar, e cando non aparezca o daño, ten que limpiar o Concello. Hai que multar os daños. Hai que multar. E non ten este Concello capacidade administrativa de eso. Como que non ten capacidade Non, administrativa? eso que é competencia da Xunta. Pero esa competencia... Pero vamos a ver. Primeiro, pero a ver, permítame un segundo. Un pueblo, cando ten un peixón que está delimitado, o que é o forestal, de quen? De quen é a competencia? Si, de quen é, pero... Se hai que cortar o lado fora do seu recinto, aquel hai que decidir. Pero aquí non só con a lei de franjas e SEAGA, a empresa pública de Xunta de Galicia, SEAGA sabe como a mí Miguel, que ten os seus prós e os seus contras o tema da lei de franjas. Pero, para o noso entender, ten máis prós que contras.
Por qué? Porque facilitache moito o traballo administrativo e tamén che facilita económicamente. administrativo ningún. Sí, Claro, sí. concello, No, mentira, Ten non é acceso a así. axudas técnicas, axudas Non é- había que darle medios ao concello económicamente, Pero é o que estamos pedindo. E Miguel non pode corroborar. Miguel pode corroborar que traballou en Hay Seara. que darle personal para que Pero está ahogando. No, pero parcialmente só. Van mirar. No, Insisto, no, noutro robo explicarei un pouco o que está O que pasando. recomendo é que lean Claro. todas as ventaxas que ten a versión a lei de franxas e penso que Cervantes necesita estar adherido por un problema de responsabilidade, o sea, porque terían máis axudas técnicas, máis axudas económicas, máis axudas para todo. Son plan Entonces, forestal, por lo menos, desde a administración, desde a Xunta de Galicia hai que premiar a Cervantes. Hai que premiar, que por suerte, porque é Madeira, é un dos concellos que desde o cerco do 2007 fai bastante, non prende luz. Había que axudar, tiñan que limpiar. Pero estar de acordo entonces, limpiar a pista. Eduardo, está de... Pero Eduardo, pero acabas de dicir a realidade. Acabas de dicir a realidade. Por que arderon casi 3.000 hectáreas no 2017? Porque uns terroristas incendiarios que prenderon como Cervantes. Como pasou agora en toda Galicia. Entonces, insisto, non é incompatible o que estou dicendo, o que defendemos todos, que a lei de prevención hai que mellorala, que hai que, por suposto, que hai que facer cousas e hai moito que mellorar. Por suposto, nadie se nega iso. Pero que o problema real non é ese. O principal problema é dar os incendiarios. No, Sí, non é só. sí, Sí, é outro problema, pero o problema é que... unha reserva, incluída na talla, pero non importa fuera. Home, acabamos de dicir que no 2017 pararon de prender lumes. Tamén incluye un centro público. Todo perdeu, cuando ardeu. Que había de cortafuego, de cortalumes? Bueno, Non se pode tocar, porque a reserva de biosfera, porque a natura, porque non sei que, porque non sei. Pero Eduardo, Pero ao final que temos unha selva, Pero unha selva que cando un día batería a lenteira, e despois acabouse. Eu volvo a recomendar a lectura detallada da lei. E acabouse todo. Eduardo, eu non che vou discutir o que é evidente. Estamos de acordo co tema da reserva, hai que dar unha volta. Estamos de acordo. Nos, personalmente, fomos á Dirección Xeral de Medio Ambiente, traballouse para que se invertiran 500.000 euros en desbroces, en limpeza de rutas, e non é suficiente, iso ten que ser anual. Pero neso estamos de acordo, o sea, non consiste neso. Non consiste en que nós nos opoñamos a eso. Estamos no mismo barco nese sentido, créanme. E somos os primeiros en ir ali. Porque no seu día, cando gobernaban os seus, tamén, eu, como vostede ben dice, eu fixeron trasladar. Nós tamén. 4 años escasos. Nós tamén. Pero por que non gobernaron máis? Por algo foi. Non, a política da Xunta. Por algo foi, porque non fixeron como dicendo. A Xunta da política. Se o fixeran ben, estaríamos gobernando. Que vai cambiar máis? Se ganas elección por medio. Non No, sí, joder. Pero a diferencia... Que vamos cambiar? No, Eduardo, pero a diferencia de uns partidos... Pero o país está dando entero, pero volven a ganar por medio. No, mentira. Non se sabe quen vai ganar nas próximas eleccións. E a diferencia de uns partidos a outros... Se gana por algo, Sí, pero a diferencia de uns... A ver, que a xente vota libremente. Sí, pero... Entonces, se temos que criticar as políticas forestales, habrá que criticar. Pero por porque supuesto a Xunta vai ayudar políticamente, e non se explica nada. Sí, que se implica. Mira, pasou de ter 1.000 efectivos ao ano privatizados a ter máis de 3.000. Non son só medios. Pero non é só medios. É que Non son aquí houve... Mira, nunca en Cervantes a Xunta tuvo un bulldozer limpando pistas, ningún tractor da Xunta limpando pistas como nestes últimos 2 anos. Nunca. Insisto, iso non quere dicir que haxa cousas que mellorar. Por supuesto. É que non sea suficiente. É que non sea suficiente. Se estuvera o Partido Socialista gobernando, igual de igual. O peor. Pero por iso digo que... Insisto, a mostra está no 2006 que o bipartito durante moitos anos do goberno do Partido Popular estaba co tema forestal, cos incendios. Chegaron a gobernar, privatizaron o servicio e foi cando máis ardeu. O sea, estamos de acordo que os partidos políticos que gobernan teñen moito que dicir sobre isto e teñen
as ferramentas para poderlo facer. Pero non é só eso, é dicir, entre catástrofes desta magnitud, neste caso, pues, como foi a Dana en Valencia, o tema meteorológico, ou como foi aquí, o tema meteorológico das condicións que houve extremas, terroristas incendiarios prenden a 90 focos cada día, e fanse kilómetros de lume, eso non hai administración que poida con eso. Isto que estou dicindo non quere dicir que non este a favor tamén de que se faga máis prevención e que se faga e que haxa moitas cousas que mellorar. Pero seamos coherentes co que dicimos. Hai que mellorar o lugar. Por supuesto, por supuesto. Sí, É que teñen que non facer, se fai. é que teñen que facer máis caso aos canteiros e canteiras. Non se fai Esto prevención. debería pasar esta Mira, mañá, pero vamos a seguir. sacaste Esto todo esta isto. mañá, Sacaste o tema da lana. Na lana, nos mesmos barrancos que morreu xente, hai mortes descritas no 1796. É dicir, é que non temos políticos que prevean nada. Iso non é que non que eso, é que non se prevé. Iso hai que facer obras para que non volvan por aí a guerra de dentro de 50 anos. E non, porque non, o político, por desgracia, estamos, os partidos van de elección e elección, non pensan en outra cousa. E non son capaces de facer un plan forestal que hai que facer aquí de prevención, que hai que empezar a facer un plan a 20 anos, para que empece a dar resultados dentro de 4 ou 5. Pero iso non se ve, é mellor ir ao corto plazo. No, corto plazo, pero a Dana está gobernando o Partido Socialista, a Confederación leva o Partido Socialista. Se vai igual, E se fai, non nos falta, non fai nada, non fai Pois nada. entonces estamos, nese sentido, estamos no mesmo barco. Propoñámonos de, evidentemente, ir todos da mão a mellorar isto. Nós non estamos en contra. Plan forestal a Xunta ten que Pois diga, non que se funciona, presenta pois non todos os funciona. anos. Como? Claro, pero temos un bon plan forestal. Pois se ve que non, porque non é correcto, non é que vamos a evitar. Temos unos servicios de incendios Muy que bueno, son... sí, papá, pero hai que evitar que Os hagan nosos as servicios de cosas. incendios, a xente de Europa ven formarse aquí, ven ver o que se fai aquí. Outra cousa é en prevención. En prevención. Non, é onde máis alto. Vamos a ver, vamos a ver. No, O que non vou permitir, porque hai moito luz. o que non vou permitir é que desprostituyeran desta maneira o Servicio de Prevención de Incendios da Xunta de Galicia, No. do que eu formo parte. Se eu non quero que todo Do que eu formo parte, non. No, dois un 10. Bueno, O servicio de incendios un 10. bueno, pois entonces, non se está facendo mal. Eso, no, pero ten culpa o servicio de incendios que No, hace. no, O Servicio de Incendios non é que teña culpa, por supuesto, Pero que estou dicindo? pero é o que está traballando, é o que está facendo Pero eu non prevención. estou criticando nin o mínimo servicio de incendios. É o que está facendo prevención. Eu dou os 10 Nos. ou si Pero queres para a prevención que lle chegan, que lle dan os presupuestos e o que marca os planes. Claro, pois Entonces, non é co servicio non faga o que lle dicen, pero é que o político non manda o que ten que mandar. Pero entonces aquí estamos traendo o poder accederse a unha lei de franjas que mostra unha colaboración da administración e a deputación, hai deputacións que se están adherindo tamén. É dicir, isto creo que é unha cousa de todos, ao final se vamos todos na mesma línea e dicir, bueno, pues os políticos son todos iguales, non somos todos iguales, non. Eu discrepo deso. Eu nas altas esferas non vou entrar, porque é un tema que me queda fora de rango. Pero o que estamos de acordo é que dende aquí temos que trasladar e temos que facer todo o posible. E é unha das cousas que hoxe Encarna trae neste rol é que o Concello mostre a vontade de dicir, oye, nós aquí estamos, en que podemos axudar? No, o Concello con eso, que se estudiará de todas formas, mostra a vontade de adherirse a algo que non funciona. É dicir, o que non funciona polo menos o que debía. Porque os concellos onde arderon pueblos e onde arderon están adheridos ás franxas. Entón, algo falla. Porque, según eso, non tiña por que arder ninguna aldea. Están ardendo porque é igual que se fai aquí. Eduardo dixo antes, desde 2017 a este ano, por que non hai incendios? Si que houve, pero moi poucos en Cervantes. Por que? Porque non prenden lume. O principal problema é ese. Paralelamente, a prevención hai que levarla a rajatada. Cuando prende, Entonces, é inevitable. sí. É inevitable, podes buscar os que prenden, podes buscar que prendan algo, é inevitable. Ora, o que tens que evitar é que cando a Dallía deixa de queixa que está eso, non ardan 80 km seguidos, isto algo falla. No, mira, eso falase do desculpo, eso falase, permíteme que te diga, desde a ignorancia, porque esos 80, Luis, perdóname, non me tomes a mal. Esos 80 km non é que se deixen arder 80 km, non, é que empezan 4 focos simultáneos cunhas condicións climatológicas e nunca vistas, co índice nucleo, que tú sabes, Miguel, como a mí, máis de 30 km
de máis de 30 km por hora de vento, máis de 30 grados de temperatura e menos de 30 porcentaje de humedade relativa no aire. Eso é unha explosión, eso tanto. Entón, eso, por moito que queira facer, é casi imposible. Eu estuve no Morense, estuve en Larón, estuve no Barco, estuve en Quiroga, salváronse moitísimos pueblos por eso, porque ao redor dos pueblos estaba limpio, e a través, podendo facer cortalumes, cortáronse, o sea, salváronse moitísimos pueblos. Por desgracia, arderon pueblos, por qué? Por que arderon? Porque chegaría ali, porque non me apagaron, claro. No, sí que apagaron, sí, que No, pasa? apagaron despois de carreira. No, a ver, somos 3.000 efectivos, veo a uno, veo tal, como se ve en medio España, non se dá, eso non se para así. Que pasa? Se eses pueblos tuveran as franjas limpas, posiblemente o lume non chegara con ese potencial, e, bueno, habría desgracias, pero non como as vivimos. Estamos de acordo que habrá concellos do PSOE, do PP e tal, que están adheridos e tampouco cumplen con normas, porque unha vez que adhieres, tens que cumplir. Que pasa? Que eso, a nivel electoral, pois ao mellor, por eso, vostedes non están moi de acordo. Vamos a ver, eu vou a decir que eu non son outro día, Sí. sacaban un reportaje, que desconozco o tema, non son especialista. Porque en arde en todas partes. Moito menos en Navarra e Pegas. Por qué? Porque está cuadriculado o monte con cortafuegos limpios. É dicir, senón hai que inventar nada. É dicir, tú tens que fazer cortafuegos amplios que podan entrar, porque é que entra ese sitio onde son eu, que é que non entra a carroceta, porque é que se entra ali non sale máis. Pero estamos de acuerdo. Claro, entonces que fa? Se iso non está feito, hai que fazer. Pero eso estamos de acuerdo, pero a prevención vamos a ver. Que diga os camiños. Sí, pero aquí, si salir da provincia de Lugo a Mariña Lucense, arde a Mariña Lucense, e chegan os eucaliptos á porta das casas, non arde. Por qué? Porque non lle prende. En Navarra, por que non arde? Porque non lle prende. Evidentemente, os cortafuegos que teñen ali, o ecosistema que teñen ali, pois, se ardera, pois, o mellor se poderían facer moitas mellores das cousas que Si algo sistema... efectivamente. Que pasa? Que Galicia, bueno, non está nas mesmas condicións que está Navarra pola despoblación, polo envellecemento dos núcleos e todo o demais. Estamos de acordo en que as medidas de prevención hai que mellorar, sempre se pode mellorar, pero que concretamente nestes 2 últimos anos fíxose máis prevención que nunca. E eu falo con criterios objetivos desde o servicio, por como a min. Que non chega, estamos de acordo. E que hai cousas que mellorar, totalmente de acordo. Pero non chega e hai algo que mellorar. Está moi lexo e hai moito que mellorar. Sí, pero bueno, eso non quere decir, como se escutou aquí, que non se traballa. Mira, no ano pasado aprobou... Eu digo que non van encauzar a prevención. No ano 2018, e aquí estamos Partido Socialista e Partido Popular, porque non hai bloque nacionalista galego, no Parlamento aprobouse un dictame do que viñeron máis de 50 expertos e un dictame que ten 300 páxinas sobre a prevención dos lumes en Galicia. Este dictame contou co voto a favor do Partido Socialista no ano 18, no Parlamento. Partido Socialista e Partido Popular. E o Bloque e as Mareas, que daquela estaban no Parlamento, votaron en contra. Inda que estaban de acordo con 90% do que di ese dictame. E os portugueses, que tuveron moitos incendios, viñeron aquí para ver esa prevención de incendios. Ahora, o que di Óscar e o que todos sabemos é que cando nós temos incendiarios que lle prenden lume en 4 ou 5 focos a vez, eso non hai que non pare. Coas condicións climáticas, de humedad, de calor e de como están as masas, que estamos de acordo, que non están limpios, os montes que non están ben ordenados, pero para que eso sexa máis fácil, por eso estamos pedindo a colaboración, e dentro do que se concluía nese dictame é que a colaboración entre as administracións é fundamental. Sexan do color que sexan. Ora, aquí temos un problema tremendo. E, home, polo menos, ler a lei 3/2007 de prevención de incendios e, se queredes no próximo pleno, pois, poder valorar, polo menos, que estedes dispostos a valorar
a adhesión do Concello, porque iso é ben Leeremos, de todos. eu digo, E a lei, consultar. o papel suporta todo. E agora probablemente, Luís, hai que sentarse, valorar e facer cousas. Evidentemente É moi urgente, é un cambio de rumbo. Bien, pero que o que temos en marcha, que esa colaboración institucional entre a Xunta e os concellos, preguntarlle a Piedrafita, preguntarlle a Narios, preguntarlle a Fonsagrada, que son concellos do mismo color, Xa preguntamos con Cantón. Pero non arde, tampouco. E dá gusto ver como está limpio Navia e Fonsarín, é como Cervantes, porque está todo moito máis limpo que está aquí. A ver, eu volvo ao mismo, estamos todos no mesmo barco, eu digo, vamos... en defensa dos vecinos. Claro, que lle teñen que fazer máis caso aos gandeiros, que nos teñen desde todas as administracións un pouco de lado. Bueno, pois pode ser, pode ser. Non pode ser, non, seguro. Por eso, Seguro é por así, eso, sí. por eso temos que unirnos entre todos e, xa digo, intentar colaborar, non poñer trabas. Os incendios que houve este ano, eu quero recalcar unha cousa, nunca se deron estas condicións que pasou en Galicia. Nunca. Que pasou en Castilla e León? Que pasou? Peor ainda, peor. Castilla non fala. Claro, pero por eso. Entonces, De Castilla non fala. pero por eso, que pasou noutras comunidades? Para que avisades que eu non teño reparo en que goberno, é igual. Os bombeiros forestais de Castilla e León xa non eran bombeiros forestais. Claro. Vale, eran peores do monte, cobrando unha miseria. Agora, a ministra, tomos en consideración, porque pertenecen á taxa, non é culpa, neste caso, do goberno de Castilla e León, é culpa do goberno central. Como? Como lo oyes? O servicio de incendios de quen é a responsabilidade? No, a ver se me explico. No. De quen é a responsabilidade do servicio? A ver se me explico. Esa empresa, Traxa, Sí. é do goberno, non? Sí. É unha empresa pública do goberno. Vale. Estamos de acordo en que Castilla e León a contratou o Servicio de Prevención de Incendios. Estamos de acordo que aceptou unhas condicións negligentes. Vale. Pero esas quen é o culpable? No, para. Parte da culpa, evidentemente, por contratar eso. Parte da culpa, Pero, sí, parte da da culpa. de Castilla e León. No, pero o que non pode ser é que o goberno estatal teña os traballadores xogándose a vida por 1000 euros con os contratos de 2-3 meses como tomamos aquí con bipartito, E a Xunta de Galicia pasou os traballadores están de todo ano e de 9 meses. Hai unha pila de maquinaria traballando facendo prevención. Nunca antes visto. O Partido Popular subiu o salario mínimo. Pero que ten que ver o salario mínimo? Que vai ter que ver o salario mínimo? Non van cobrar o salario Pero mínimo. que ten que ver o salario mínimo? Tamén lle subiu, pero tamén lle subiu as pensións non contributivas destes que están por aí sin facer nada e os que están traballando de sol a sol pouco máis cobran. Claro, o salario mínimo ten que cobrar porque subiu a vida. Pero non vamos a entrar nese debate. Non vamos a entrar nese salario debate. mínimo, que non Creo que non procede. Obviamente que dixo esta mañá. Pero de Castilla e León o servicio de incendios, vamos a apartar. Pois entonces, Iso non ten, os que estamos á cola, Iso non ten. que estamos á cola, Eu non. dixen que dábamos a cola. Eu dixen que Somos, non gestionaba ben. somos referente en toda Europa. En toda Europa, Vale. Pero un dos puntos onde a sede é aquí, en todo. No. Onde ardeu este ano porque houve unha serie de terroristas pirómanos que encheronse a poñerlle lume concretamente na provincia de Orense. Pero por que será que lle caen sempre na ruína? Pero por que será? Eso digo eu, por que será? Pregúntome. Pero por que será? Por que será? Toda a vida a provincia de Orense. Por que será? Eu iba a tomar unha medida desde a Xunta de Galicia, iba a tomar unha medida pequena. Despois, a hora para os daños ocasionados da población, leva o 70% na provincia de Orense. Home, foi onde ardeu, que culpa tenemos ganaderos que Esa é unha mafia No. empresa. Premia a quen non queima. Limpia os montes onde non pone a luna. Que non se corta unha xesta ni unha sina entre os pinos. Eduardo, creo que estás Pero, equivocando con estas declaracións. Antes, la culpa la daban los ganaderos, por queimar, que tienen que por nada. O ganadero non queima nada. Hoy o ganadero non é incendiario de nada. Primeiro perjudicado é, porque a mellor medida contra incendios é que non valía tapar por 3 anos o queimado. E iso é unha gran medida. E o ganadero non queima. Por 3 anos, mira, es un euro.
É que non aprobou eso. Cambia Que non aprobou eso, Eduardo? Cambia o presupuesto, non me preguntes que non aprobou. Está ben feito. Eu digo que non me nada, non digas que sí, como se foi o Partido Popular que non aprobou, e agora a medida estrella. E unha delas, está moi ben, pero a partir de aí que siga... Pero está no camino. Insisto. Podemos estar aquí falando totalmente de os ecologistas, todos os años antísimos. Ahora, que castigaba a provincia de Valencia, se son presidentes da Xunta de Galicia, o todo un equipo de goberno, como está mandado. Pero como vas a castigar unha provincia? Algo pasa, hai intereses Eduardo. económicos. Con todos os respetos, Eduardo, con todos os respetos, te digo, creo que... Como podes dicir eso? Mira, Tú imagina, no, pero perdona un segundo. Tú imagínate que cando ordeno en Cervantes, a Xunta de Galicia, a Gromuralla, múltiples asociacións de ganaderos dixeron ni un euro, ni un gramo de erva a Cervantes. algo así, Eso sí, os paisanos, os paisanos. Pero vamos a ver, pero culpa ten un ganadero, Hai que axudar aos un paisanos. pirómano terrorista de queimar o mundo. No, as empresas que daban os contratos despois de repoblación, de tirar palla, helicópteros e avionetas, estou falando de todo ese sistema, non do sistema agrario. O sistema agrario non. Pero que te Non tirar? é culpable de nada, só é Para que pegas cousas que non. Hai moitos temas en contra. Un é de población, porque cada poblado cada vez temos máis maletas. E iso é un problema. Onde non hai explotacións ganaderas, pasan 7 ou 8 anos e daste cuenta que o pueblo queda coberto de agua. Onde hai explotación ganadera ainda van aguantando, pero onde non hai, se te fijas, cada vez va a aumentar máis a masa forestal. Claro, o día que viño o lume con el tempo das casas comertas, olvídate. É un tema, en fin, moito antes por parte. Sí, Se tuveran poblados, se tuveran boas explotacións, está maravilloso. Está maravilloso, Sobre a xente Vale, pues nada, pasamos a tomar. Sí. Vale, non sei, David, se podes comentar o robo. Sí, eu vim aí con un robo. Dende o Grupo Partido Popular de Cervantes queremos pedir apoio económico por parte do Concello para as festas que se fan no municipio. En particular para a Comisión de Festas de Quindous, debido ao seu empeño e esforzo para facer unha das festas máis grandes de Cervantes. Pensamos que sería unha motivación para que a xente nova da zona siga tendo ganas de celebrar e xuntar a todos os cervanteos e cervantegas nunha gran xornada. No, vamos a ver, é un tema que sí, é dicir, que está en idea. O que pasa é que é un tema que hai que ter, que é un problema que se pode escapar económicamente das mãos, porque claro, cada día hai máis festas, cada día en onde pos a axuda. Se a axuda é pequena, vale a pena. Se a axuda é moi grande, porque os de Quindós sí, os de Dumia non, os de Pereira, os de Cabana Xeral que están aí, porque non llevan. Entón, claro, 130 aldeas, se dá por facer festas, teñen igual dereito uns que outros. Entón, é un tema que o Concello, presupuestariamente, pois darase unha volta e a ver que se pode facer, pero é un tema que se pode escapar das mãos e non pode facer discriminación dun sitios para outros. De todas formas, pois, claro, é un tema complicado. Non sei, o turnamos, e uns anos ponemos outros para outros, bueno, darase moi mal. Ou intentar colaborar menos, repartir de todo. Xa, o que pasa é que se lles das, é dicir, se lles das Xa. señores para a festa que como non dá de nada. Entonces, claro, entonces... A ver, eu, non sei se Non, teño... sí, o ideal sería xuntar un pouco a todas as organizacións que queren fazer as festas e chegar a un acuerdo entre todos. Estes que ten máis empeño en gastar máis, son... Sí, ter un presupuesto despois repartirse según turno, según eso, bueno, darase unha volta, darase unha volta. A ver, nos... Ya non me billetes, Non, un infeito, bueno, que ven a ver. pero a persona non sabe, non? Todos. O tema que traemos hoxe, que expuxo David, pois sí, nos lo trasladaron a nuestros vecinos porque dice Luis que, claro, que colaborar con museo de outros non, pero eso xa se está facendo. Entón, eso é onde entra aí o problema, é dicir, bueno, pues, o Concello non ten consignación orzamentaria para iso ou non está colaborando con ningún, pero está colaborando con unha sí e con outros non, entonces, baixo criterios. Nos presupuestos que antes falabas que nós non nos presentamos por un motivo moi claro. Recordade
que non nos fixestes chegar en tempo e forma. Entonces, non podíamos asistir á sesión plenaria, votar a favor. Mira, vamos a ver, no, porque estás metido, vamos a ver, unha vez, outro día a mí non me chegou unha cousa. Tú estuveches a mañar os presupuestos aquí, é dicir, cando uno non lle chega unha cousa, pois preocúpase porque non lle chegue. Entonces, Eu preocupei. no, preocupáchete porque os presupuestos son engorrosos, hai que perder moito tempo mirándoos. No que non che vou permitir, no, Luis, mira, no, sí, pero tú tamén me interrompicho, o que non che vou permitir é que digas que eu non traballo, porque, ou que este grupo non traballa, que é moi engorroso. Cando eu, despois de todo eso, detectei varias incidencias que vos non tiñades nin idea, nin os trouxestes aquí. E iso, como non está grabado, que agora a partir da hora, por eso tamén falades un pouquinho máis, que antes estabades chitao, porque aquí nadie dicía nada, e aquí se vos sacamos todos de todo lado, por eso non quería gravar. E agora venme dicir, non te vou permitir, porque o traballo está aí. De vago, non me vas a tratar tú, xa te digo, porque son engorrosos que non sei que non sei quanto, que dá traballo mirado, non te vou permitir, vais nin poder. Nin o meu equipo. Tú non vos presentar, non marchaste con os presupuestos porque non tiveste ganas de... No, ganas non. Ganas non, porque o que nos sobran a nós é ganas. E a mostra está. E a mostra está. Non, está máis que demostrado. Marchaste daqueles, estuveche tú aquela mañá de San Román, que non preguntaches que pasaba. Como que non preguntei? Pero como que non preguntei? Se leve todo un ano pedindo que por favor me fixerades chegar, e hasta que, sin botarle culpa a nadie, hasta que chegou esta nova secretaria, se preocupou realmente en que si me cheguen os expedientes. Durante un ano, ninguén me fixo caso, non fixo caso ningún, hasta metendo escrito, facendo todo. Non, é que non sei que pasou, é que a plataforma non funciona, pois non sei que error. Tuvemos aí no despacho, estuvo Miguel, estuvo outro secretario. É verdade ou non, Miguel? Eu non digo que o fixerades de forma intencionada, pero que non me chegaba, é certo. E nese caso pasou. E punto, e non hai máis. E ese foi o motivo. Non nos vamos sentar aquí a votar nos presupuestos, porque en 2 horas eu non nos podo mirar. O máis fácil para nós era coller e dicir, chegar aquí, sentarse e dicir, pois, abstémonos ou votamos en contra ou votamos a favor, sin mirarlos. Non. E ese foi o motivo. Entonces, a raíz deso, o que se pode facer co tema que fala que traemos no robo de intentar consignar algún presupuesto orzamentario é meterlo nos presupuestos, é dicir, facer unha valoración das asociacións que hai e que teñen actividade, sacar, como levamos pedindo moito para as ocasións, unhas bases de concorrencia competitiva que eso leva, xa digo, claro que ten un traballo burocrático, pero para eso están os funcionarios, para eso tedes apoio da Xunta de Galicia e da Diputación de Lugo, para poder facer esas cousas. Entón, insisto, hai moitos concellos limítrofes que teñen ese tipo de tal, podes escolher un modelo, axustando o modelo de Cervantes, e xa está, en función duns criterios objetivos. A asociación que máis traballe, que máis dinamice o concello, que máis tal, pois máis se lle premia, unha base. E todos contentos, o que non pode ser é que, de forma nominativa, se lle dé a X asociación X cartos, a outra X cartos, e ao resto, nada de nada. Porque a Asociación de Valgos, que é unha das asociacións que máis dinamiza o concello, que máis actividades fai, non recibe nin un só euro do concello. Este ano, porque, bueno, polo que foi, comprometeronse a pagar os trofeos. Despois falaron comigo, oye, que o concello dos 6 trofeos só non nos paga un. Tuvemos que falar da Xunta de Galicia para pagar o resto. Oye, eu dixenlles para o próximo ano, porque queixáronse da carpa, que necesitaban unha carpa. E outras asociacións volo levaban pedindo anos, unha carpa. Bueno, pois, parece ser que, visto que a Xunta de Galicia que se iba a facilitar carpas ás asociacións, o Concello tuvo a magnífica idea de intentar adquirir unha carpa para darllela ou prestarllela ás asociacións. Perfecto, pero vostedes non digan o que non é. Vostedes non digan o que non é. E o que se pode facer. Vamos a ver, o sabe que el limpa de Valgos o primeiro primo levamos uns anos dando, digamos, o primeiro. Pero un primeiro que costa 100 euros, como por que lle dades a unha asociación 100 euros, a outra lle dades 0 euros e a outra lle dades 2.000 euros? En base a que criterio? O criterio de que hai 3 ou 4 nominativas que son para cousas que son imprescindibles. Se lle dá a quen quere. Como fai a Xunta, que fai todo. A quen quere. Nominativas, porque dan a un objetivo concreto que o equipo de gobierno considera
que é moi necesario, é imprescindible para o Concello, Pero o mismo igual que es- fai a Xunta de Galicia, e igual que fai todos os concellos do PP de Galicia. Pois eu sinceramente, Entonces, o resto non queda nada, ou moi pouco. Estás intentando repartir, a ver se dá máis. Ahora, un concurso competitivo para dar 500 euros, pois coa carga burocrática que se presenten aquí non sei quanto, a capacidade presupuestaria para iso é prácticamente nula. Porque esas que se dan nominativas non se poden deixar de dar ou non se deben. Pero, é dicir, tú que queres? Que non se faga, por exemplo, a ganadería, a defensa da ganadería? Queres que non se faga? no, Queres que non se queres que non teñamos protección civil? Pero entonces para que criticas a nominativas? No, non estou criticando a nominativa, estou criticando que a unhas sí e a outras non. Entonces, se Pero facemos ¿cuántas se dan do resto? A ver, Luis, Prácticamente nada. non intentemos manipular as No, cousas. no. É dicir, Intentando manipular. no, porque, vamos a ver, vostedes dicen que eu, na parroquia de Freixedo, pois, eu teño familiares enterrados en Freixedo. Eu estou encantado que se celebre a romería de Freixedo. Pero tamén teño familia en Quindous. Tamén digo, os de Quindous tamén dirán, os de Santalla tamén dirán, oi, pois, son 500 euros, pois que non dá para algo. E os de Vagos, pois o mismo. Resulta que hai cartos para 1000 cousas, para comprar un castillo por 1 millón de euros e non hai, pois falar da Diputación, falar da Xunta de Galicia, que hai subvencións para iso tamén, para actividades culturales. E nos presupuestos, que despois os puden ver, nos presupuestos hai que deixar claro unha cousa. Vostedes destinan 0 euros a actividades culturais. Vostedes, nas bases onde se piden subvencións, pediron subvencións de todo tipo, menos para actividades culturais. E iso é así. Entón, insisto, hai que traballar máis sobre ese tema, que é o que consiste ese robo. Hai moitísima xente, moitísimos veciños, moitísima xente nova que se está involucrando por dinamizar Cervantes, por facer festas, e desde o Concello necesitan apoio. E non estamos falando que lle den 500.000 euros, 1.000 euros, 2.000, dependendo de circunstancias. É dicir, se Vagos, neste caso, por poñer un exemplo, que hai moito máis opcións, pide, oye, pois unha colaboración de 400 euros con os trofeos, e digo, non, é que non podemos chegar aí porque non hai cartos. E despois ven publicado nos orzamentos que outra asociación leva 6.000, pois dirán, pois olha, pois está todo moi ben, claro que sí, pero haberá que facer unha balanza, non lle dar todo a uns e a outros nada. Ou o teito de Piorneto non leva ningún euro, ou, bueno, o que digo, a Asociación de Valgos, o Teixeiro, hai decenas de asociacións que traballan moitísimo e que creo que tamén, polo menos, deberían ter o dereito de poder acceder a alguna axuda pública deste Concello. É a nosa proposta e é o rogo que traemos desde aquí que expuxo David. Simplemente eso. Hai moitas asociacións que o merecen, iso nadie está discutindo, e que se pudera, dábase para todos. É dicir, eu estou dicindo, nos temos que gobernar e temos que elegir onde vai o dinheiro. Pero sí que se Cuando- pode. No. Cando chegue o presupuesto en diciembre ou cando sea, tú ves e dícenos quanto hai que dedicar a iso. Dices que obra queda sin facer ou que cousa non se fai. O presupuesto vai a cero. É dicir, cando faces o presupuesto, vai, en principio vais a cero. Entonces, se hai que dar 5.000 euros para asociacións, aparte, que dices tú, pois hai que sacarlos de algún sitio. Entonces, cando tú presentas unha moción, cando se ha de ler presupuestos, e dices, saca de aquí e ponlo aquí. Entonces, hai mollas, e agora decir así, No, pero que lle é den que os se mollei, mollamos desde o primeiro día. No, Sí, señor. No, porque Sí, non señor. eliges, tú, demagogia, No, demagogia no. de facer, todo non se pode facer. Vostedes por vai e nada. fai unha modificación de crédito para sacar 10.000 euros para unha feira do Canteiro. Perfecto, nadie critica eso. Todo ao contrario. Chapó. Pero desa mesma maneira, hai que facelo con outras asociacións, porque se se fixo con esa, pode facer con outras. E non estamos falando de 10.000 euros, estamos falando de 500, 1.000 euros, pois é unha aportación simbólica, porque son festas de pueblo, son romerías, son tal. E o simple feito de aportar algo económicamente, ou dos trofeos, bueno, enchenos de agradecer tanto ao Concello como a Xunta de Galicia. Por qué? Porque 400 euros para unha asociación como é de Valgos, pois é moito dinheiro, ou 500 euros, como pode ser a Comisión de Festas de Quindous, é moito dinheiro, ou a de Santalla, ou calquera outra. E a iso me refiero. E insisto, é voluntad política, que estamos limitados orzamentariamente, presupuestariamente. Por supuesto, nadie dice eso. Hai moitas comisións Non de estamos... festas, e 500 euros por todas as comisións de festas, xa non é tan pouco deles, que non é, o problema non é dar 500 para un sitio, o
problema é dar Pero está- 500 as que hai e as que poden. Pero por eso hai que facer unha base de concorrencia competitiva a facelo. Porque vostede recorda que durante moitos anos lle daban 300 euros, 400 euros a AMPA. A AMPA. E dicían, non, é que non hai cartos. Despois, cando trouxamos aquí propostas de, oye, a AMPA ten que ter máis cartos, ten que ter máis axuda, dixeron, é que nós nunca nos pediron cartos. Claro, despois, cando realmente se sacan os colores, dun día para outro pasaron de recibir 400 euros a 1.600 euros. A voluntad. Porque se lle deu por outras cousas. Bueno, Vamos a ver. pero que sea, pero para a AMPA. Mira, a AMPA ten que dar 300 ou 400 euros e pasar dificultades para presentar os comprobantes. É dicir, que non pedían para máis, é dicir, non tiñan, pedían eso. É dicir, pedían eso. Ora organizan máis cousas, que non é para eso, é dicir, dábase 300 para material, ou para facer, dábase a parte, deuselle a parte para xa que se deu para a excursión do colegio, é dicir, que non se lle dá, que non era a través da AMPA, pero era directamente aos pais, para que o colegio, para que gastaran eso, é dicir, que non se daba para eso. Ora organizan máis cousas, porque a AMPA, pues, non só é AMPA, é máis cousas, e entonces, pues, justificaron, pediron para máis cousas en concreto, e deuselle máis. Correcto. Pero, Luís, estou de acordo totalmente. E con isto vou terminar, só tal que me permite. Por eso insistimos nunhas bases de concorrencia competitiva. No, porque o normal, espera, Luís, porque o normal é calquer asociación ou calquer organización presente o que vai a facer nese ano, pues presente un programa de actividades. E en base a ese programa de actividades, pues o Concello valora unha puntuación que axuda recibe. Se non cumple, non recibe a axuda. É ese de fácil, pero vostedes non se molestaron nin a coller unha lei de bases, unhas bases de concorrencia competitiva e dicir, oi, pois isto é viable ou non é viable. Non. Que non por sistema, porque así damos X dinheiro á asociación que non nos dá a gana e punto, e se acabou, porque quen gobernamos somos nós e é lo que hai, guste ou non guste. Entón, insisto, eu retos a que, por favor, collan unhas bases de concorrencia competitiva de calquer concello limítrofe que para o tal, que bote un ollo e vexan se é viable ou non é viable, porque para dicir se é viable ou non, primeiro teñen que saber en que consiste unha base de concorrencia competitiva. E despois falamos, pero que veñame con argumentos sólidos, porque, insisto, unha base de concorrencia competitiva, o primeiro que se lle pide a unha asociación é que presente un proxecto. E se ese proxecto non se leva a cabo, non se lle concede esa axuda. Por supuesto. Pero volvo a mismo, é dicir, danse unhas nominativas e para cada dos gobiernos para cousas concretas que consideramos esenciales e despois o que queda para o resto queda un pouquinho e ten de se a repartir, aunque digas todo o contrario, porque todo o que ven pedindo por aí e tal, tense en consideración tense repartido e dase, e a moi pouca cantidad. Entón, facer un concurso competitivo para esas que quedan fora, porque outro non se pode eliminar, mas se quedan fora, pois, home, facer papeleo e presentar, para presentarse, papeleo, hai que tener que presentar, hai que xuntar un tribunal, hai que eso, é dicir, hai que traballar, o concello, os concelleiros, que tedes sueldos, un tribunal non podemos facer parte, ten que ser funcionarios, é eso, home, sí. Pero os funcionarios veñen cobrando. Sí, pero están con moito traballo. Pero veñen de outras administracións, que se contratan de outras administracións, pois estamos ben. Quen nos paga? Pero quen nos paga? Pois o Concello, quen nos vai pagar? Claro, onde saca? Que lle van pagar os vecinos? Pero se son 60 euros por persona ao ano, poden ser entre 4, poden ser 200 euros. Por favor, non poñamos excusas ridículas. E volvendo, xa para terminar, dices o que consideráis prioritario. Sí, porque somos os que gobernamos, por eso, claro, pero vosotros gobernades e nós estamos na oposición. Eso estamos, xa o sabemos. Pero nosotros temos unha representación importante dos veciños que tamén nos fan chegar cousas. Neste caso, a David e a min, ao Grupo Popular, fixaron chegar o descontento e dicir, oye, si, os argumentos que dan, pois, eu contestei a David, que o presentou educadamente, dixenlle que se a valoraría, e se digo que xa valoraremos, valoraremos. Dixenlle as pegas que lle vexo en principio. Non lle dixenlle que sí nin que non. Dixenlle que as estudiaremos e dixenlle as pegas que siguen existindo. É dicir, cuando te desborda, non hai diñeiro e quedas mal con todos. Pero dígame, Luís, dígame o que é posto termino. Dígame que lle dice a un membro da Comisión de Festas, vou poñer o exemplo de Quito, porque é o Raúl Trouxero, que é unha festa que se, parece ser que ojalá se sendo referente en Cervantes.
usted como lle dice, ou calquer membro do goberno, lle dice, no, ustedes non nos poden axudar con 1000 euros, e vostede conteste, no, é que nós temos unhas prioridades, e creemos que a festa de Freixedo é máis importante que a de Quindous, con todos os respetos á festa de Freixedo. Non sei que vai opinar. Non se dá para ninguna festa. Sí, a ver, vamos a ver, por favor, é que non me gusta, non o soporto. Está por escrito de que a Campbela recibe 1.500 euros, 1.600 para a romería de Freixedo. Chapó polo Concello por darlos e chapó por a Asociación A Carqueixa por facela. Perdón, a Campbela. Entonces, volvemos ao mismo, a Comisión de Quindous, pois o mismo, ustedes non lle poden ir dicir a un membro da Comisión de Quindous, da festa de Quindous, ese argumento, porque, bueno, así, a mostra está de que nos fixaron chegar ese descontento. Pero esa petición terá na que presentar no Concello. Sí, no, mentira, dáse un ano, alternase, dáse. Foi unha equivocación o ano pasado. Foi unha equivocación? Vale, se foi unha equivocación, pois é o mismo. Pero perdón entonces. Porque non se lle debe. No. Pero das que xa dois para a romería de Freixedo. É para a romería de Freixedo. É para o grupo de música. No, é para a romería de Freixedo. Que o põe nas bases. Sí. Sí. Eso fijo. Se o miraremos, eu creo que non tamén. Pero bueno, se o miraremos, se tú crees que E sí. se territorio verde, con todos tal, pode recibir 10.000 euros, que a defensa tal, oye, pois, outra asociación non pode recibir 500 euros. Que non pediron uns trofeos de nada e non son capaces de pagar. Non son comparativas, é dicir, non teña que... Pois explique usted aos vecinos. Non hai... Aquí está grabado Eu explico cuántas asociacións fan a Feira da Defensa da Ganadería. Vamos a ver, cantas Cuántas asociacións... asociacións fan festa? Moitas. É dicir, non é o mismo. Vostedes xa para empezar non teñen un registro de asociacións que nos pediron un inventario de un registro de asociacións de Cervantes, que iso é xa a madre de todos os corderos. Iso é poñerse 2 horas, non é un traballo de funcionario, é un traballo de equipo de goberno, de dicir, oye, por veña, vamos sentar aquí cantas asociacións hai, que actividades teñen e tal. Pero non hai interés, eu termino, non teño nada máis que dicir. Non sabes cuántas asociacións hai inactivas en Cervantes? Inactivas. Sei todas as que hai. É que se utilizan para diversas cousas que non podo empezar aquí, é dicir, que iso de que o registro hai dúa non é así, é dicir, pero bueno. Pero por iso, Luís, no registro das asociacións, o Concello de Cervantes ten que ter un registro de asociacións. Evidentemente, cada asociación ten a súa función, vai en función dos seus intereses. Evidentemente, unha asociación que fai temas para o seu pueblo, para tal, que non pide colaboración, ou que fai incluso temas personais, que non vou entrar aí. Pois nada que ver, pero tedes que saber cales están a traballar pola dinamización do Concello e cales non. Nada máis. Bueno. Outro tema, pasa, sí. Vale, ou un rogo que traemos... Sí, pero primeiro o rogo, despois faz todo o rogo. Outro rogo é en relación, bueno, o arranxo da estrada municipal que unos termos de Quindous, Sabane e o cruce da Folgueiroa. Fai uns anos aglomerouse o que é o tramo do cruce de Soda Sete Carballo, xa estaba no cruce da Folgueiroa, de aglomerado. Bueno, xa estando en moi malas condicións, o tramo que vai desde ese cruce da Folgueiroa hasta Quindous, pois non se tocou. Incluso a ponte tamén estuvo a punto de caer, estuvo durante moitos anos con bastante perigo para os que pasamos por ali. Onte fun visitar algún pueblo, a ver alguna obra, e coincidindo co Concello de Obras, o cual me alegrou verlo por aí, que mire como traballa o tractor e como se fan as obras. Entón, coincidirá comigo en que o acceso ao núcleo de Sabane pois está en un estado lamentable. Non estou xamelo aquí a pleno, creo que foi en 2 ocasións, como moción, evidentemente o argumento que deron é o tema do consignación orzamentaria, votaron en contra, non sei se traémoslo como robo, fixámoslle saber aos vecinos que chegamos aquí, visto que vostedes votaron en contra e que, bueno, que les chegarían os oídos, que os vecinos estaban bastante descontentos, pois foron por ali facer a visita, a ver se se pode facer. Pero por que están de mal? Pero como? Se non foron, escuita, Eduardo, durante 10 anos non ibais impedir o voto a ese pueblo.
Pero Eduardo, durante 10 anos non fostes pedir o voto a ese pueblo, como dixeron os veciños, ahora alégrome de que vayades a ofrecer obras. Como que vamos a pedir o voto? Tú eso non sabes nada. Sí. Parece que a verdade Non sabes, tú si le vamos a pedir o voto ou non. Hombre, xa me lo dicen os veciños. Está grabado, Pero igual chiquito, Sí, vamos a pedir o voto. sabe o que pasa? Que confío máis home, unha vez claro que foron, pero en alguna ocasión non foron. Non sei. Ves? Ai, non sei. Eu... Eduardo, non o tomes a como personal. As verdades... Tranquilos, pero é a realidade. Entonces, eles están moi contentos, están moi contentos. Nos vamos aos pueblos. Eduardo, ahora sí. Non, porque espinas tú. Sí, señor. No, Sí, señor. A de Nobel dixeste, sí, señor. Os vecinos saben. Porque me chamou ele a mí. No, porque veo aquí e vos puxo que era un burro. Sí, porque algún concelleiro dixo que estaba ben. Antes de venir aquí, 30 anos. fui a ver. 30 anos e non fostes capaz de invertir 16.000 euros en libros. Hasta que non se nos sabe resultar. As obras van porque... Sí. Non porque te eu. No, porque os veciños están cansados. Facemos as pequenas necesarias facelas. E as que se poden facer, fai. Claro, ahora, porque... Ahora non. Viste as orellas ao lobo? Fixamos obras que viñan tú aquí. Moi poucas. Hai 30 anos. En 30 anos que lá se fixeron obras. Sí, se fixeron, pero ahora hai moitos anos que estaba parado. No, vine no, pero poñer polas pilas sí. Este grupo sí. E os vecinos dicen, no, tedes as cargadas, pero non nos utilizastes. Non nos utilizastes. No, señor. Non nos utilizastes. Ese é o problema. Que como tal están anticuados, non tedes batería de litio. Como anticuados? Sí. Son baterías desas. Tedes agotadas. E agora intentades facer algo e non dades. Non chegades, andades como polos sin cabeza polos pueblos. Pois sí, vamos a facer... Mira, insisto, o tema de Sabane nos alegra e os veciños botaban carcajadas e dicen, home, parece que os pillastes andaba, porque en moitas ocasións non viñeron que pedir o voto e agora, por fin, viñeron a ofrecer que iban a facer un proxecto para arreglar o camiño. Ojalá o fagan. Esta é a realidade. Esta é a realidade. Guste ou non guste é a realidade. Xa non tenamos prometido, fai, No, sei que o señor alcalde, que o señor alcalde que é unha excelente persona, prometeulle a San Pedro e a San Tomé hai 14 anos que iba a fazer a traída de agua, está sin facer. E prometeulle a moitos pueblos arreglar moitas cousas, están sin facer. Se prometer é moi fácil, home, só faltaba que lle dixeran que non. Entón, insisto, Luis, Eduardo, alégrome que mirarais o tema e vos peñáis facer algo. Prometer é moi fácil, pero facer demagogia e discurso de ti e volver a decir o mismo cando xa está aclarado 100 veces que aquí tómase todo en consideración e que non se pode votar unha moción sin presupuesto, que xa o expliquei na primeira e volves ao mismo. Volves ao mismo porque non tes outro argumento. É dicir, se pensas que se fai, temos a consideración pero esa obligación, que parece unha sesión plenaria, descoitar a oposición. Descoitala e retomalo todo o que dices estudiado. Porque non tú si tú sabes que se fai, basta que o diga a oposición para que non se faga. E nós non vamos a fazer eso. Vamos a facer... Se non queréis perder as próximas eleccións, segundo que tedes que facelo. É moi fácil. Se non queréis perder as próximas eleccións, tedes que facelo. É moi fácil ir por detrás e vender o favor. Sí, como vales vosotros. Preguntadlle ao señor de Nodelo, ya, a Rimabal, que ainda siguen sin tal, quen está presionando para que se fagan esos arranxos? Porque hasta ahora non existía. Nodelo, había 30 anos que fixo publicacións, que fixo escritos, están aí, os trouxemos no seu día. Se facer cando se poda. En 30 anos non pudeste destinar 16.000 euros para botar un pouco de domingo. Non, esa é unha tomadura de pelo. Pero os veciños, que sepades que non son tontos. E insisto, isto non é unha crítica hacia vos, é un halago. É un halago de que, por fin, fagáis algo. Si, non ha feito moito. Por iso estamos a cola en todo. Non temos unha traída de agua, os accesos están como están. Ahora, vindo novas, quedan facer milagros. No, milagros non. Porque tú pouco menos sabes que é
posiblemente llegue a la oportunidade de beneficiar a toda a Cervantes. No, mira, podo vos casar, podo estar que son concello de Madrid, e é unha cosa que, sabe? Eu gustaríame, antes de deixar o Carlos algún día deixo, casar ao Carlos, casar por supuesto. Casará él. Eu aquí non vine salvador de nada, eu vine a dicir as verdades, Eduardo. Mira, nin eu, nin Miguel que acaba de chegar, nin esta xente nova que está con nós, vosotros sodes políticos de moita trayectoria, moito tal, e non vos quito mérito. Non somos nada. Eduardo, non vos quito mérito. Non Non nos quito mérito, todo ao contrario. Que pasa? Que facía falta poner as pilas. Digo. Porque estaba isto, e Facía sigue estando. vamos a traballar así toda a vida. No, Toda a vida así. mentira. Pero se nin as regras do Concello tiñais archivos, o sea, que non se sabía se existía Cervantes. Que? Como? Que non se... Tiña unha página web do Concello. Era la página web. É logo que gastaste 6 millóns en poñer en marcha. Un elemento humano. Un elemento humano. Bueno, a ver. Antes, cando eu entrei non había semejante red, nin... E a súa Non había teléfono nos Non pueblos, había teléfono. non tiñamos teléfono nos pueblos, como pelos TPS. Pero que é triste, Benino, que é triste que este chegando a banda ancha a pueblos, xa xa pueblos que non que teñemos camiños de terra. Señores, pero como defenden eso, por favor? Como defenden eso? Que está chegando a fibra óptica a moitos pueblos, para chegar ao pueblo teñen que ir andando, que teñen un camiño de terra, víxese Río Naval, víxese o caso de Nodera está faenada, e víxese Villartatino nunha casa, por eso ahora, claro, por qué? Porque os vecinos están nas redes sociales, está a xente nova que, se quitarle mérito aos que son máis maiores e tal, pues, se moven, se enteran das cousas, de que se fai, que non se fai, por eso tuveran que facer un cambio, unha planificación aí, que teñen moito que cambiar aí, pero nós estamos aquí como oposición, a parte da oposición, para axudarles. Verdaderos cambiarnos. Sí, Así que... exacto. Sí, estamos na línea. Non nos vamos traballando así toda a vida. Estamos na línea. Vamos a seguir traballando. Estamos na línea. Vamos a seguir, por supuesto. Claro. Siempre por el vecino. Por supuesto. Igual que nos. Se poder. Pero por ti no. No, por mí no, por los vecinos. Tú. No. Por los vecinos. E sobre todo ustedes viñan moito. No. Sobre todo porque nas pasadas eleccións lles deron un toque. Eso foi importante. Entendí mal antes. Non entendi mal, repito iso. Polo tema do toque das eleccións que vos tiraron das orellas, e despois que se estaba facendo unha oposición sin quitarle mérito a oposición que fixeron antes, pero por desgracia pois non chegaron a resultar tal. E agora se está a traballar. Sí, pero moi boa. Exacto. Sí, claro, pero por eso digo, pero nós temos que ser moi críticos porque chegamos. Solo millóns que pasan. No, para nada. Nós o que temos que ser é porque vemos que xa chega un punto que non hai un retorno, que estamos quedando despoblados, estamos casi 1000 habitantes, en 4 anos perdemos 200 e pico personas, vemos que estamos o último a cola de todo. Entonces hai que imaginar e andar. Por desgracia, eso é unha zona rural de todo. Claro, por supuesto, pero de Cervantes, a de Cervantes está a cola, senón miren. É un dos ayuntamientos máis elevados, máis difícil de sostener. Vale. Bueno, pues nada, ese rogo consiste en eso, que tomen nota e en consideración o arraxo desa pista, que vai, porque xa digo, outro día, a semana pasada, un veciño cortou unha roda. Eduardo, estarás de acuerdo comigo que a pista está en moi mal estado. O piso furado como... Exacto. Entonces, se poda... tomade nota, por favor. Está en proyecto. Tomade nota e antes de aglomerar, que está moi ben, antes de gastar 30.000 euros aglomerando acceso ao castelo, que está moi ben. Eu creo que o transporte escolar e os vecinos que circulamos por aí, igual tiña máis urgencia iso, pero insisto, vostedes son un grupo de goberno, son os que deciden, pero os vecinos transmítenos eso, que les gustaría que 60.000 euros se arraxaran, por exemplo, nesta pista, e non se establecerá a prioridade de aglomerar o castelo. Vale. O castelo non vamos a deixar, porque o castelo
Si, traemos polo camín da amargura, Castelo. traemos polo camín da amargura, O Castelo. Non nos damos posto en marcha, Despois da inversión de 1 millón de euros non se dá posto en marcha. O Castelo. Ábrese o mínimo posible ao público, está cerrado case sempre, non temos un plan de turismo para él. É increíble o mal que nos Menudo dolor de cabeza nos trae. Pero vai vos traer Non foste de eternamente. A maior obra turística de Ferrán. O maior Ahora o maior cotazo da persoa. Ahora do Concello. O maior cotazo É de todo. Pero ahora é de todos, pero mira, dáse a casualidade que nos alegramos de eso, que nos alegramos de eso. Que nos alegramos de eso, de que sea do Concello. No, sempre criticaste a contador. No, Eu critico que nós criticamos que se lle pagara 1 millón de euros ao Castillo, polo Castillo. Eso é calquera. Pero bueno, en fin, en calquer caso, esperemos o tema turístico, dice o maior tal, nun ano que xa leva comprado, vai fazer agora, de momento actividade cero, plan de turismo para ele cero, está cerrado o 80% do tempo. A ver, o Concello que se poña as pilas, porque despois de ser para a inversión, hai que poñer as pilas. Non xa coixamos aquí iniciacións, porque se fixeron plan de turismo, é secretaria, o de gravar os plenos está en isto, que antes falaba do solo, agora, como se grava, e deben de dicir, que solo falas tú? Pois fai mal da oposición, sinto que se vai alargar máis. Pero eu prefiro que sea así, é verdade. É moito máis amenos para todos. Para que quede claro, porque creo que se grava, o Castillo, apareceu a oportunidade ao Concello de adquirir o Castillo pondo 60.000 euros. Eu, por favor, se sabedes de cousas que valoren 1 millón, que as vendan por 60.000 euros, avisadme que procurarei comprar todas. É dicir, sí, é Jesús, aí. non puxo 60.000 euros o Concello nada máis. Claro. Pois xa está. Claro, e resulta que aos veciños que piden traída de agua hai 30 anos dicen que non hai cartos e hai 60.000 euros para comprar o Castillo. Díganlle vostedes a eses veciños, cando chegue un incendio ás portas das casas e non teñan auga para pagar, dicir, refúgiense no Castillo, vamos a acampar ali para protegernos. Por favor, demagogia. Como que demagogia? Pero é comparativo pura e dura. Dille as aldeas de Villamartín que Pero a vamos a ver. Xunta fai a prevención, Pero son son- as aldeas que arderon. No. A Xunta fai unha prevención, pero as aldeas arderon todos. Luís, Vale, é dicir, é que estás... Pero se a non Diputación, fala de demagogia. se a Diputación quere comprar o Castillo, que pague ele. Capaz de Diputación. Xa, casi pagou. Xa casi pagou, claro. 900.000 euros, en vez de vir para traer a auga, Pero non nos daban para outras cosas, porque tú Pero se non as decides. No, Se foi un convenio interadministrativo. no, porque- Sí, señor. Pero tú que sabes o que falamos nós con a Diputación? Pero, si non é coserta, é que está por escrito, Luís, mira, o que non vou permitir é que falades e emitadas os dominios. Ai, tú sabes o que falamos en No. reunións privadas con o Claro. presidente da Diputación. No, o que Pues falades... terás a micrófonos falando, porque... O que se escuita, Luís, o que se fala nas sesións, nas conversacións privadas, non o sei. Claro. Eu sei os documentos que hai, que todos temos acceso a eles, os trouxemos aquí, é que o señor alcalde solicitou ele, un convenio interadministrativo para o Castelo de Oeiros, para que a escuita. Porque a forma administrativa de que se fai. Claro, É claro. dicir, É porque non lle pediu para Si lle pediu, pero é dicen que se... No, que non xa daba. Ah, Xa non daba. levouse. Entonces, bueno, Claro. será o problema da Diputación, non do Claro, Concello. pero porque pediu formalmente. Sí. No, pediu. onde está? Pediu, no. Que conste en acta. Pediu nunha reunión No, privada. secretaria, que conste en acta que documentalmente, por escrito, o señor alcalde, o No. equipo de goberno socialista solicitou, nalgúna ocasión, durante os últimos 15 anos, axudas para traer as auga, No, de núcleo de población. en reunións Pediu un privadas. convenio interadministrativo, igual con o Castelo, por importe de 90.000 euros para Sí. facer a traer da auga de Pioneros. En reunións privadas, sí. No, publicado, claro que non é privado. Sí. Ustedes fixeron, pero vamos a ver, Luís. Que peso non daba o dinheiro. para Pero dar se uma vostedes cosa. solicitaron un convenio administrativo, está aí, está Primeiro tú... na plataforma, 90.000 euros e Hostia, conceder. non enganes as que están. No, está Vamos a ver. desconsiderando Tú vosotros. vas a falar con o presidente. E despois dices, a ver, daríamos isto, non sei que. Además, é do meu marido. Non, para non pidades que non. Hai esta ocasión, hai o Castillo, dades o dinheiro, sí. E despois fais o trámite administrativo, fais o revés. Porque é un... Menos mal. Ai, o Castillo se que saltamos na pista de Sabana ao Castillo. Porque é o sesión o Castillo. Porque dixeste vos. É o sesión. Eu non falei do Castillo, eu falei... Sí, falaste No, da señor, pista. falei do acceso. Do acceso. Do acceso ao Castillo. Acceso ao Castillo. Sí, pero por que saltarán tanto cando
cando se dice a palabra Castillo de Cuesta, por que se ponen tan nerviosos? Sí, porque levas contando mentiras sobre o Castillo, entonces é para que quede claro, para que se grava, pues para que quede claro que contas mentiras sobre o Castillo. Mentira no, porque está moi complicado. No, Pregunten aos veciños que están sen servicio. Encantado de ter o Castillo. Pero pregunten aos veciños. Bueno, en todo caso, insisto, intentarei non sacar o Castillo para que non se poñan nerviosos e a sesión plenaria estea máis tranquila. Prometo que so nombro, pois intentarei nombralo sin que lles afecte desta maneira. Non sei por que se afecta tanto, pero bueno. Pode falar 5 horas do Castillo. No, que están falando todo. Home, leva falado 400 plenos, non leva falado do Castillo. Gravándose sin gravar. Óscar, agora non leva falado do Castillo, vale. Que coste nada, que non leva falado do Castillo casi nunca. Por favor, aún non hai unha mentira maior desde que leva aquí 18 horas. Vamos poder decir eso. Saltan de esa lado pro Castillo, sí. Saltan do outro lado pro Castillo, sí. Todas as obras, Bueno, un pouco de humor tamén está. Bueno, perdón por o ataque de risa. A ver, de todas maneiras, eu, como nunca falo do Castillo, que estou encantada de que o Concello teña un castelo, porque parece, o sea, que turísticamente pode aportar moito, pero o que di Óscar é que hai que ter un plan turístico e un plan de actividades para o castelo, e dotalo, porque claro, o de Liber 4 paredes non. E o que nós máis criticamos e que é chamativo é cual é a relación que hai entre a fundación propietaria do Castelo, que en poucos anos pasou de valer 200.000 euros a 1 millón de euros. O sea, é un valor tan chamativo e, perdona, que claro, que, a ver, que eses cartos que se deron, o sea, tendo en conta eso, que nós, penso que todos estamos encantados, Dios mío, e de que forme parte de aí. Ahora, hai que mantelo. Esa relación extraña, por chamarlle de algún modo, ¿no? De por que a fundación propietaria deu ese pelotazo, porque eso é un pelotazo urbanístico como outro calquera. O sea, pasou de 200.000 euros, porque eso comprou un señor de Becerra, non sei por 100.000 euros ou 120, despois tal. Despois, non está demasiado claro. Esa é a crítica fundamental que facemos. Desconozco, claro, sei que parte así, iso fixose con valoración, fixose legalmente, e de todas formas o Concello aí non ten nada que decir. É dicir, aí, iso que valora en ese precio, o que pon o dinheiro mayoritariamente para facer a Diputación, e valora 1 millón de euros. A mí 1 millón de euros pareceme moito, pero tamén me parece moito o Castillo de Palma que comprou a Xunta por mar de 3. É dicir que, vamos a eso, eu non sei se é un pelotazo. Se é un pelotazo, que será un tema delictivo, pois que se investigue todo o que se queira. É dicir, eu non sei se o hai, que hai un pelotazo, existe, pois que o juez busque os culpables. Eu non teño nin erro a defender. Nós compramos, puxo de a Diputación, unhas valoracións, e nós compramos seguindo, compramos, porque puxo dinheiro a casi toda a Diputación, nos aparecemos a ocasión de comprar, xa digo, algo que en principio valoraron en 1 millón, que se valoraron en medio, o Concello tamén debía por ter unha oportunidade de comprar algo de medio por 60.000 euros, eu, personalmente, se me aparece algo de medio por 60.000 euros, compro, se teño dinheiro. Entón, eu creo que o Concello, aparece esa ocasión, non o debía deixar. Que hai prioridades máis elementales, nunca as discutimos. É dicir, a urgencia das traídas e tal, que tamén é outro problema, que tiñan que as administracións coller outro mecanismo, porque o Concello, a pesar de que sí, prometeuse posiblemente indebidamente por querer facelo, non se pudo facer todas as traídas, hai moita necesidade de traídas de auga, e o Concello en 100 anos non fai as traídas de auga, iso privándose de moitas cousas, de moitas cousas de pôr en peligro moito funcionamento do Concello. Pode facer alguna, pero moita non vai poder facer. Entón, unha vida gobernando hai 5 traídas municipais. Non vai poder. A ver, pero a crítica que fai o
noso portavoz de que a Diputación, da mesma maneira que foi tan xerosa e pagou eses cartos polo Castillo, podía haber empleado en traer a ver. Sí, eu creo que... Luis, y dito esto, quero decir que a Xunta de Galicia e a Diputación, a los concellos piden, pero hai que pedir. E hai que eso trouxémolo aquí tamén varias veces, que hai moitas axudas que a veces non se piden. Poñendo o concello 20%, o outro 80% por moitas veces axuda. Hai mirando subvencións, eu non sei, hasta había personal mirando subvencións directamente, non sei, bueno, podes escapar alguna cousa no mundo. Ahora, está claro que, aunque presentamos unha moción, e depois aceptastes unha enmienda no pleno pasado, os concellos non están financiados adecuadamente, entón non teñen o seu diñeiro e dependen das outras administracións. Que pasa? Como é lógico. É dicir, claro, visto desde aquí nos doemos moito. Visto desde a Xunta, dice, vamos a dar aí al de 10 habitantes e deixando non sei que se entrega de agua. Pero tiñan que tomar medidas a Diputación, que se fixe por concellos pequenos, e a Xunta, o xao, que como ven, o cambio climático, mas que se queira, que se lle bota a culpa toda de todas as cousas, pero algo existe, que se lle va a disculpa para decir, ardeu, o cambio climático, ardeu os pirómanos. Non, pode ser, pero despois hai outras responsabilidades, aí non podemos facer nada, ou casi nada, pero en prevención se pode facer. Entón, hai que porse as pilas, decir a Diputación e iso, é dicir, estes concellos teñen que facer traídas de agua, porque é que vai arder e non vai haber unha mangueira, nin para duchar, xa non para ducharse, non para perder un incendio. Entón, tiñen que porse as administracións, as pilas, e non facer un plan adecuado e non aquí, a ver se dou o 10% deste, a ver, un plan a 10 anos a 20 e dicir, non, tedes isto para traídas de agua durante estes anos, vamos a apartar 50.000 euros para traídas de agua en Cervantes. E despois, claro, e despois xa non te preocupes, e despois o Concello xa buscará un pouco máis. E entón, claro, se sabes que contas con 50.000 euros, empezar a facer un proxecto, os que máis esperando, os que máis necesitados, os que máis non sei que. É dicir, sempre é así. Pero Que non quita a crítica do que necesiten e habrá que intentar facerlas. Que xa dixen, levo dicindo moitos plenos. É dicir, iso que necesitan agua, non só San Pedro, Santo Tomé, posiblemente San Martín da Ribeira. Hai 4 ou 5 casos moi extremos. Hai 4 ou 5 casos que están moi extremos. Hay que empezar por eso, pero estando de acordo con parte do que dices, Luis, estarás de acordo comigo tamén que si hai líneas de axuda que o Concello non tramita, é dicir, eu pasado pleno, pois aquí, por escrito, que a Diputación habría líneas de axuda para a mellor creación de novas traídas, que a Xunta de Galicia, a través do Fondo de Compensación Ambiental, tamén sabía que o Concello de Cervantes, eu preguntei, tanto na Diputación como na Xunta de Galicia, e non se tramitou ninguna petición de axuda, excepto, insisto, ese convenio de 90.000 euros para as traídas de Ornedo e Villarguite. Durante casi 30 anos foi o único convenio que se solicitou. Cada ano se pode solicitar un tipo de convenio á Diputación e á Xunta de Galicia para facer, evidentemente, non se poden facer 100 traídas de golpe, nin 50 nin 20, pero cada ano facer unha. Eso sí, estamos de acordo que se podía facer, non? E non se faz. Entón, rogamos que eso combine. Vale, nada máis. Sí, é un rogo en relación ao tema de o tractor, a compra, a adquisición do tractor, que nos alegrou enormemente. Primeiro, cando se notificou de que se solicitaba esa axuda, despois de moitos anos, porque a Xunta de Galicia ofreceu ao Concello de Cervantes, igual que outros moitos, a posibilidade de adquirir un tractor a costo prácticamente cero. Este en concreto, dos 39.000 euros, 30.000 os puxo a Xunta de Galicia. O equipo de goberno socialista durante anos dixo que chegaba un tractor, que non facía falta, que iso nada, que un tractor era suficiente. E despois de por fin abrir os ollos, insisto, Eduardo, por moito que che pese,
da presión dos veciños e da presión da oposición de traerlo aquí pleno tras pleno e de que os veciños vos recorden que si é necesario, pois ao visto dos ollos decidistes aceptar esta axuda da Xunta de Galicia, algo do que nos alegramos. Entonces, o que traemos neste rabo é que, por favor, sin demora alguna, se poña a funcionar xa. Esta mañá o alcalde e Miguel me comentaban que se estaba tramitando xa o seguro, entonces as pistas están nun estado lamentable, porque, claro, temos un tractorista solo, non é omnipresente, non pode estar en todos os lados, fai moi ben, e para facelo tan ben como fai necesita tempo, entonces é imposible facelo en tempo e forma. Entonces pedimos que se agilice o máximo posible ese trámite e o tractor se poña a funcionar xa. É o que pedimos. Si se trae será para funcionar, facendo un hincapié ao tractor non é só comprar o tractor, o tractor hai que ter un chofer, hai que asegurarlo, hai que cambiar a roda. Non, quero dicir que se fai, date a xunta ao tractor, non, o que chudea a cero, é dicir, todo ten gasto, é dicir, todo ten gasto. E a única ocasión que, en serio, como unha oportunidade, pois, A oportunidade o fai anos xa. Sí, pero non foi en diciembre, non había, era cuestión de presupuestaria. Non foi por non querer. Non foi por non querer. A asociación que tiña opinión do Concello non a tiña disponible. Non pode acceder a ela nun plazo moi corto. Era unha decisión moi para facer en día, non acordo, unha semana, era xa, porque era un resto presupuestario, non sei como era, e entón, pois, en aquel momento, presupuestariamente non se pudo. Vale, pois eso, evidentemente, as rodas, o gasoil... No, pero quero dicir que non, que vamos a ver, quero dicir que, claro, por supuesto, quero dicir que non é cuestión só de que che regalen o tractor, sino que o tractor ten uns gastos añadidos. É dicir, que por supuesto, pero é dicir, é que, claro, eu se ahora me regala 7 coches que non podo vender, pois non quero, porque teño que ter seguro, teño que ter non sei que, non os quero, entende? Se podo vender, sí, pero se non, non. É dicir, que cando se adquiere algo, hai que mirar as posibilidades de... Pero ahora que está, ahora aquí ao cabo, e habrá que opinión da Comunidade. Sí, a desbrozadora xa digo, está falando Fermín, sin problema ningún, según fostes polo resto de maquinaria que estaba ali, lle quitastes o taller, legítimo que o Concello, o único taller que hai en Cervantes, leve a reparar as cousas a outro sitio, é legítimo. Pois igual que fostes polo resto, podedes ir pola desbrozadora que está ali cando queirades e ponerla a funcionar, por suposto. Nada, teríamos tamén outro robo. Non, perdón, xa é unha pregunta. Entón, Laura, se queres formulala. Sí, preguntábamos os veciños se na zona que estades facendo, acabando ao trayecto de Penatallada, da ruta de Penatallada para Pontorrón, vades finalizar o tramo máis complicado que é o cruce do río, da ponte. Exato. E non Faval, Penatallada. Onde estuvo o Obradoiro facendo o río? Se vades finalizar o tramo ou vai... Si se vai acabar o tramo, si se vai acabar todo o tramo ou se vai deixar como... Ali no roteiro de Pontorrón, no Faval, onde estuvo o Obradoiro facendo o ponte. Pero ahora mismo con este Obradoiro que acaba esta semana. Creo que estamos recollendo. Sí, hai que facer, claro. Hai que nos queda sin facer. Sí, Pero a pregunta de Laura, entendo, se hai previsión desde o grupo de goberno, cando se podría facer? Se hai outro Obradoiro, se non vai buscar outro Obradoiro, metemos aí, se non vai que facer de outra maneira, vai que facer. Pero acaba, está todo. Sí, vamos. Home, a idea é que se non facer unha ou dúas, se non a terminar... Estamos de acordo co Obradoiro o da Xunta de Galicia. Se non fora polo Obradoiro, moitas obras que se están facendo en Galicia, como en Cervantes, non se podían levar a cabo. Entonces, outra mostra máis do compromiso da Xunta de Galicia, do Partido Popular, Xunta de Galicia que tranquila en todo. En todo non, pero no que fai antes non hai que dicir. Sí ou non? Casi que non. Porque... Pero non o poña dar mal. Pero pidan máis, ustedes pidan, por pedir que non sea, que non queden trámites sin facer. Claro, eso está moi interesante. Exacto. E a tal modo, como todas as administracións. Hai proxectamentos pequenos que non ten axudas das xuntas, olvídate, a capital presupuestaria que temos aquí, pagar o personal e pouco máis. Estamos de acuerdo neso.
Bueno, outra pregunta que traemos é que, bueno, desde o Grupo Popular propuxamos e reivindicamos o pago da kilometraxe ás traballadoras do servizo de axuda no fogar. E en múltiples ocasións nos dixestes e lo comprobamos que se reflexaron nos presupuestos, pero a día de hoxe nos comentan os traballadores que non recibiron. Como está os kilómetros os kilómetros das asistentas sociales, que nos conocemos o tema xa que se falou, pero xa estaba este enero, pero a verdade que a ver, fai 2 meses trouxen un robo con este tema, e vostedes despois de 2 meses siguen me dando contestación, siguen me dando a mesma contestación que non saben. Mañá falaremos por favor, se me acordo de falar con Esther e xa le pregunto, porque non é verdade que estes días non... Pois, insisto, están preocupados porque primeiro, nadie se puxo en contacto con elas para nada, informalas de nada, e segundo que se é certo, que non o dudo, de que se vaya a facer, se faga xa, cuanto antes. Entonces, a ver se non veñan vimos aquí dentro de 2 meses e a resposta é a mesma. Non sabemos, vamos a preguntar. Vale. Outra pregunta, como sempre, o goberno socialista anda tarde e mal. Refírome ao convenio coa Xunta de Galicia, volvendo ao tema dos incendios, que está, bueno, nos medios de comunicación e todos estamos tan preocupados. O convenio que a Xunta de Galicia fai con Concello de Cervantes, como outros moitos, na contratación da brigada de incendios e dos conductores de motobomba. É un problema que non sabemos por que non se susana, que o Concello de Cervantes se faga a pregunta por que o Concello de Cervantes é sempre o último en ter operativa a brigada e a motobomba. É un dos últimos concellos sempre en tela operativa. Insisto, para todos os concellos se abren ao mesmo tempo de forma as bases, o proceso de contratación está sendo para todos igual, é dicir, ahora creou-se unha bolsa de empleo, están traballando sempre os mesmos, agora deus de baixo unha persona, están con 4, o tema da motobomba é igual, non podemos estar a finales de agosto e a brigada sin traballar, que a prevención de incendios. Entonces... Pois o que ten que estar a todos, non? Claro, que chamamos de dinero, non eran suficientes. Claro, pero por eso digo que, visto que pasa repetidamente durante estes anos, creo que era bom... Hai pouco xa. Sí, estamos de acordo. Ese é o principal problema, é dicir que xa unha vez hubo que pedir favor de que viñera. Sí, e constame que desta vez para non é favor, entre outros, o que criticaches, Fermín, cando eso, un ano, pois, pedixe de favor que estuvera. O que criticaste moito, porque cobraba unha dedicación parcial, que co informe favorable de Secretaría, o informe favorable de Secretaría renunciou a ela, e colleuse a outro, e chamouse a Firme, porque quedaba desierta. E entón Firme fixo o favor de vir a cubrir eso, e vos criticastes moito esa situación. É dicir, ese é o que estamos. Porque era ilegal. Non era ilegal, porque no momento que era co informe favorable de Secretaría, si quere denunciar o secretario por a anterior, non sei, creo que era Carolina entonces, explicouche aquí que eso, o informe favorable, que eso se podía facer porque renunciou a ver, vostedes mesmos, o alcalde me dixo que, bueno, que fora igual que a contratación dun peón no seu día sin un proceso selectivo. Sí, todo o contrario, que traballe firme, que traballe calquera persona trans. Nos o que entendemos é que non se pode incumplir a lei. Ele, como era concelleiro con dedicación e soldo, renunciou a posterior. Sí, a posterior. Con dedicación non, e con soldo tampouco. Naquele momento sí, estaba eso. Por eso non renunciou. Pero porque se advertiu da ilegalidade que había, e ben feito pola vosa parte. Nos en ningún momento... ante Secretaría, e tú sabes que o informe discutiches aquí un rato con Carolina, que se non que busquen acta, e Carolina explicouche que sí, que había alguna sentencia que decía o que tú, pero que a maioría avalaban eso. Entonces, nós, co aval da secretaria, e co informe favorable da secretaria, nós somos a que temos que facer caso. Pero por que entonces se lle quitou a asignación presupuestaria, se lle volveu a dar tal? Vos alegastes que se dera de alta Eduardo. Sí, que pasou, eso pasou. Renunciou cando nós fixemos o equipo de gobierno. Ese puesto, esa dedicación, estaba pensada para... Sí, correcto.
como en aquel momento o Douro estaba de baixa, pois foise firme que levou a dedicación. En isto surge o puesto deste da motobomba, e firme xa nese momento, antes de incorporarse, renunciou a dedicación. Despois, en un pleno posterior, xa se cambiou a dedicación de firme a Eduardo. Pero porque nosotros xa nos Non mintas deso. Non minto, Non mintas porque podes buscar o pleno. Pero na próxima Podes buscar o pleno, podes chamar se queres a Carolina que discutiu non hai contigo chamar, hai un rato. a documentación. Hai que ter un rato. E dixe que Carolina que estaba justificado por lei, non por eso. Entonces, traemos la documentación próximo. Vale, claro que vale. Entonces, bueno, eso, que a pregunta sigue sendo esa. Para os próximos anos tenemos que se poña, porque somos os últimos concellos en que a esta operativa. O número comunal. O que creo é que hacia os concellos deben mellorar. Eso non é nada. Bueno, pero non terá xente de acordo. Bueno, pero volvemos ao mismo. A nivel dun concello non fará nada. Iso dirían que moitos concellos é pedir Bueno, unha melloría. Eu estou de acordo neso. Eu estou de acordo que o convenio... Eu estou de acordo que o convenio das entidades locales se te teñen que dar unha volta, porque isto é insostenible porque evidentemente non hai xente. Que pasa? Non interesa a nadie. Vale, sí. Pero aquí creouse unha bolsa de empleo, que a brigada case ten máis ou menos sanado o problema, e cúbrese que a mesma xente sempre. Insisto, cando se pide o convenio, pois hai que ter preparado se vai ter xente disponible ou non. Non pode ser... Non pode buscar a xente antes de... Pode buscar... Primeiro, eso, cada un presenta o que quere. Depois non sabes que se vai a presentar. Pero se hai unha bolsa de empleo, me estás dicindo que non chamade a xente... Sí, pero hai a veces que está, que lle surge algo a marcha, pero outras veces nun momento dice que si despois non ven, pero por eso digo que hai que poñer eso, hai que poñer en marcha antes, porque pasa eso, case a margen de poder solucionar o problema, porque se ahora empeza a brigada en agosto, e se nos van 3 personas, que facemos? Nada. Ahora, se poñemos a funcionar ao primeiro de todo, temos margen de maniobra. E habrá que falar que a Xunta de Galicia, que tira a xente antes, pois xa ten unha xente moi ajustada. E depois, unha vez que están contratados aquí, marchan por aire. No, pero que tira... Sí, pero isso é ilegal. Pero isso é ilegal, pero non te pode privar unha persona... Pero sin intención, pero está boicoteando que o personal humano. No, pero é que aquí, pero vamos a ver, no, que eso non é así, non é boicotear, a ver, o que é un dereito fundamental, tú non lle podes privar a unha persona de que cambie de traballo. Aquí houve un concelleiro que foi motobombista, pois ahora decide o outro traballo, pois normal, cada un que onde queira traballar. Non estou vivindo o que dices tú. A Xunta de Galicia que xa acordeu antes, pois nos como xente fai como as non quedamos sin, Pero non é sacarlo de las... É que hai unhas listas públicas que por lei non podes anular. Eu porque estou traballando... Pero para que las antes queremos... Pero xa fai, pero é que a Xunta de Galicia ten unha lista de contratación que ahora se cubren cando hai unha vaga, cando hai tal. Esa xente está nas listas, está no seu dereito de incorporarse a ese posto de traballo. E aí non hai nada que facer, nin a Xunta, nin o Goberno Central, nin aí no contrato, o día siguiente... O secretario corroborará. Vale, bueno, a última pregunta é sobre ben en relación co anterior. O pasado mes de agosto, que falábamos, houve un incendio no Comiar, hai 10 días aproximadamente, onde, como digo, non estaba a posta en marcha nin da Brigada Municipal nin da motobomba. Tivemos a sorte, bueno, de que foron voluntarios, como Miguel, que lle agradezco que estivera ali, eu tamén fui como voluntario, que viña dun incendio de Larouco, e, bueno, gracias a voluntarios, pois, ya o dispositivo da Xunta de Galicia puido separar. A verdade non ainda así 140 hectáreas, pero non pasou máis. Entón, insisto, que non estuveran operativas é lamentable. Ademais, fixéronos constar de que a motobomba ten un problema na tracción dianteira, non sei se teñen conocemento da tracción dianteira, non? De que lle pasa? De que non vai ben, de que ten algún problema, sí. Dime como lle
antes cantaba abrimos a limpiar o filtro, agora que marchaba ben. Eu foi o que me dixeron nese incendio, entonces non é crítica ni nada, simplemente por Tiene o filtro estúpido, porque por poñer o conocimiento de que tiña un problema de atracción da diante. Unha mala de cobrón. Sí. Ese de que había un terraplano, había un dolor maravilloso, que fiz un filtro, pero luego el limpió y ahora Julián tiene que poner. Simplemente... Non sei se é verdade, non, pero mando con... Sí, eu simplemente para que quedara en constancia de eso, que nos fixeron que nos trabajaron eso. E pois o vehículo da brigada que se lles deu, isto é alucinante, porque eu cando vin alucinei, igual que os que estábamos ali. É dicir, eu estaba ali no incendio, 2 días despois de que fora, e o distrito solicitou a Brigada Municipal de Cervantes para vigilancia e para facer labores de rega do incendio. Entonces, vemos que chega nunha furgoneta, que se mete polo portafuegos unha furgoneta, unha simple tracción. Entonces, eu, de maneira totalmente tal, pregunto, pero como a Brigada Forestal pica de unha furgoneta? Entendí que algún problema había puntual, pero habendo todoterreno, porque hai outro todoterreno que ainda deu a xunta de fai pouco, que se lle mande a unha brigada forestal unha furgoneta, hai que limpar as narices. A explicación que me dan é que, claro, que o Land Rover estaba sin ITV e que esa tarde iba a pasar a ITV. Como pasaba, e non lle pasaba, naquele mes. Pero, a que lle faz? Pero veñen, a ver, e con isto sin acredito ningún é sin tal. Non pode ser que unha administración espere o último día ter un coche inoperativo cunha brigada forestal que a ITV a punto de caducar ou caducada cando temos un margen. Non esperamos un día, pero non pasou. Pero non quedaba día, e tiña que ser o día que está a brigada de turno de traballo en plena ola de incendios. Fomos antes, pasaba, non pasaba. Pero por eso digo, pero non tuvo tempo o Concello, tendo a idea de poñer ese Land Rover a disposición da brigada, non tuvo tempo nun mes a pasar a ITV ao coche. Cando che punta, por favor, esa é unha falta... Fomos 10 días antes, pero non pasou. Pero é unha falta, ese é un despropósito. Iso por un lado. E outro despropósito mandar unha brigada forestal a un lume nunha furgoneta, tendo todo o terreno do Concello. Home, por favor, mándenos, inda que sea un coche de protección civil, que é un todoterreno. E se non hai todoterreno, pero non nos mandan unha furgoneta, non nos poñen en regras as vidas, metendo por un portafuegos ou facéndolles andar, tal, que imagen dá o Concello. Vale. Entonces, yo que me parece máis grave é eso. Por que, a pregunta é esa, por que o Concello non ten unha planificación da situación do parque móvil do Concello? Porque, insisto, que chega a plena ola de incendios, a plena temporada de incendios, é que non ten o coche disponible, pois non pasa a ITV. Fomos bastante antes de caducar, Pero hai un mes, e en caso deso, había que esperar a que a brigada non estuvera de turno. En caso de que tuvera que ser ese día pola tarde, xe ou sí, polo tema de citas e demais, a brigada hai que lle facilitar un vehículo todoterreno, cando o Concello ten, porque está o Protección Civil parado, está o outro parado, e, bueno, hai posibilidades de tal. Entón, por favor, teñan en consideración eso. E, bueno, o que quería tamén dicir é se vostedes teñen a idea de levar a cabo un plan para ter o parque móvil ao día, en ótimas condicións. Teñen vostedes un plan? O parque móvil mantense ao día e agarrarse cando se estropea. Claro, pero por eso digo, pero entonces como é que en plena hora de un día de traballo a brigada este sin coche? Eu desconozco os pormenores do asunto, pero levouse e eu non sei se por non pode ser distinto. Tu ahora cando non pasas de ITV, o vehículo só se pode circular hasta o taller. Correcto. Entonces, se non pasou a ITV, hai que ir ao taller e despois volver a pasar a ITV. Pero tendo un margen de un mes e sendo un vehículo que se vai ao tema de emergencia. Pero como non hai tanto día de naturaleza, pero a veces saberían se as cousas están en marcha tamén. Sí, pero por suposto, pero eso por un lado, que hai un mes, e despois hai outros todoterrenos que, por favor,
insisto, se volve a pasar eso, se estropea o Lanrobe, non nos manden unha furgoneta. A agrupación tamén... Sempre que sexa A posible. agrupación tamén pode salir ten que salir, que tamén é algo... Home, pero a agrupación, claro, a agrupación tamén ten que salir, pero cando anda para a feira, Temos cando anda para a feira do Gandeiro, transportando cousas para a feira, tamén pode ter unha emergencia. E nadie dice que non se utilice, eu non comparto moito iso. E por último, o que máis me preocupa, de verdad, que quede constancia, secretaria, estamos chegando, estamos chegando, queixas casi, o tractorista do Concello, que está contra un funcionario, o tractorista do Concello, un excelente profesional, un traballador nato, un traballador xa digo espectacular. Foi o que tivo que arreglar o Land Rover para a ITV. Como? O tractorista do Concello, foi o que tuvo que arreglar o Land Rover para pasar a ITV. Foi o que tuvo que arreglar. Non me dixo nada. Ai, non. Pode ser verdade. E sabemos que moitas veces fai labores de mecánico, que non estamos en contra, que insisto, chapó. Que pasa? Que se está cargando demasiado traballo a un funcionario. É dicir, as competencias deste funcionario son únicas e exclusivamente as de tractorista. En casos moi puntuales, non digo que está nunha avería co tractor, é un profesional tamén da mecánica, que o faga beneficio ao Concello e todos... Pode ser verdade, pero a mí non dixo nada. Pero este caso é grave porque as ordes deste grupo de goberno son así. O tractorista de baixo do Land Rover e logo tamén el solo co tractor ten que limpar as pistas todas do Concello. Esa é a realidade. Entonces, eu quero agradecer que conste o traballo deste funcionario que é espectacular, pero o que non pode ser é que o funcionario, o tractorista, tiña que facer de electricista, tiña que facer de mecánico e tiña que facer, evidentemente, o que está contratado de tractorista. Por qué? Porque vai repercute negativamente sobre ele, porque excede das funcións que lle pertencen e pode haber un problema, porque imagínese usted que está debaixo do Land Rover e lle cae o cambio e se manca gravemente. Que facía un tractorista traballando no Land Rover? Hai que ter cuidado con esas cousas. Despois, por outro lado, as pistas, claro, ele se está traballando no Land Rover, non é Dios, non é omnipresente, non pode estar limpando as pistas. Entonces, a situación é esta. Poñan o tractorista as súas funcións, insisto, en temas puntuales, pero aí ten que estar o inverno, que é a función dele, porque despois chega o tempo e están as pistas sin limpar, e aí o pobre fai, bota horas, porque lo vemos todos os vecinos estamos de acordo, de que fai o que pode, pero non dá para máis. Entonces, isto é unha pregunta que fago de que se mantén en consideración isto que traemos e que, por favor, non extralimiten máis do que deben as funcións de X funcionarios, como pode ser. Nada máis. Hai algo máis? Non. En fin, vai. Non teño prisa. Estamos a isto, verdad? Alegra que viera Menino, isto é importante para os veciños. Ya